Boas, que tal, como están? O vindeiro domingo, 26 de maio, temos unha nova cita coas urnas despois das eleccións xerais celebradas hai un mes. Agora toca algo, podemos decir, un pouco máis cercano. Tocan os comicios locais, os cidadáns imos poder elixir os alcaldes ou alcaldesas dos nosos concellos, en definitiva, as nosas corporacións municipais. E aquí en Correo TV queremos achegarnos ás propostas entre as que van poder elixir os cidadáns de Santiago. Xa falamos con algúns dos candidatos, con representantes que nesta ocasión ou neste momento aínda non teñen representación en Raxoi, e hoxe, neste debate que imos celebrar, si imos falar coas formacións que xa contan con concelleiros, neste caso son o PP, o PSOE e o BNG. Non estará presente Compostela Aberta, tras o rexeitamento a nosa invitación por parte deste partido, pero seguimos poder falar con Goretti San Martín, con Xosé Sánchez Bugallo e con Agustín Hernández, que confrontarán as súas ideas aquí connosco. Acompañarame para poder moderar este debate o xornalista Luis Pérez. Luis, benvido, moi boas. Moitas gracias. E non sei se queres dicir algo así para romper o xeo. Sí, encantado de estar outra vez nesta miña casa, que sigue sendo a miña casa. E, bueno, quería facer un pequeno comentario sobre a ausencia de un representante de un importante partido político, Compostela Aberta, e quería decir que o dereito á información é un dereito dos cidadáns, non é un dereito nin dos medios de comunicación, nin dos periodistas, que en realidad facemos de transmisores desa información, de intermediarios, digamos, nin siquiera das autoridades, nin dos políticos, sino que é fundamentalmente dos cidadáns. E é unha mágoa que os cidadáns non teñan, os cidadáns que nos están vendo, que nos van a ler no periódico, é unha mágoa que non teñan a oportunidade pois, de escoitar as propostas, a información que debería dar Compostela Aberta neste momento. Non? Pois feita esa reflexión, imos saudar xa os que sí aceptaron esta invitación, este convite para estar aquí, e como dicía Luis Pérez, para poder ofrecerles a vostedes, os cidadáns, as súas ideas, e que poidan vostedes tamén decidir con criterio, segundo o que nos vayan contando. Imos saudar a Agustín Hernández, e candidato do PP. Agustín, benvido, moi boas. Que tal, moitas grazas Silva, Silvia, moitas grazas Luis. Temos a Xosé Sánchez Bugallo, un vello coñecido da cidade que volve a presentarse como candidato por parte do PSOE. Moi boas, benvido. Moi boas tardes, encantado de estar aquí, de saludarvos e de saludar tamén a todos os que nos estén vendo pola televisión e a través de internet. E, ainda que aquí non estuve un tantas veces, en Correo TV creo que estuve en algunhas. Nos cantas. Creo que todos os que están aquí hoxe. Saudamos tamén a Goretti San Martín, neste caso a candidata do BNG, que tamén xa coñecíamos por o seu, porque era concelleira anteriormente. Goretti, benvida, moi boas. Pois moi ben, moitas grazas, encantada de estar aquí, un prazer. Pois iso, como dicía Xosé Sánchez Bugallo neste caso, xa estiveron moitas veces cada un deles nestes estudos de Correo Televisión, nos antigos, podemos dicir, e agora estamos nestes novos. O debate, ímolo organizar en bloques para poder tratar diversos temas, serán tres bloques para iso, como dicimos, abordar distintas cuestións que teñen certa importancia ou moita importancia para os cidadáns. Fixemos xa un sorteo para ver quen iniciaba cada bloque, quen remataba estes bloques, e antes de comezar xa co groso do debate, queremos adicarlle un minuto a cada un, ou que cada un, neste caso, mellor dito, lles adique a vostedes, aos cidadáns, un minuto para presentarse, un minuto libre, para que digan o que consideren oportuno, e logo sí que xa nos metemos de cheo en todas as materias que temos aquí pendentes, que ademais vemos aquí moitas carpetas, así que imos ver que sae de aquí deste debate. Imos con ese minuto, o sorteo deulle a palabra en primeiro lugar a Agustín Hernández. Pois sí, a verdade é que son Agustín Hernández, son deses picheleiros de adopción que decidiu nun momento da súa vida, como moitos outros veciños, vivir nesta cidade maravillosa e que agora ten o reto de poder dirixir o seu futuro. E, polo tanto, pois, no Partido Popular, no meu equipo, que fixemos foi presentarnos a estes comicios cun programa feito con moita ilusión, con moito realismo e con moita responsabilidade. Un programa que nos temos resumido en 27 medidas que pretenden que a cidade teña unha meta, unhas obxectivos claros
medidas pensadas para os santiagueses en materias diversas, en materias de emprego, para que a cidade non deixe a ninguén atrás, en materias de infraestructuras, para mellorar a súa execución e a súa situación, en materia de xestión pública, en materia de política social, para que ninguén na nosa cidade quede atrás, en materia de convivencia, en materia de familia. Un programa e un equipo preparado para gobernar dende o minuto un. E por iso, pois, abordamos estas eleccións, esta campaña electoral, con moitísima ilusión e con moitísimo traballo. Pois moi ben, aí queda ese minuto de presentación de Agustín Hernández. Imos con Xosé Sánchez Bugallo, ese minuto libre. Bueno, eu parto de que a maior parte das persoas que nos están vendo xa me conocen. Por lo tanto, máis que presentarme a min, o que vou a decir é por que estou aquí. Porque, en principio, non teña previsto estarlo. Pero a min pásame como a moitos compostelanos. Nos doi a nosa ciudad. Me dá rabia ver o que estamos vendo. Vemos como Santiago se quedou atrás. E vemos que hai outras cidades, en cambio, que superaron a crise e que están hoxe mellor do que estaban antes da crise, como Vigo ou Pontevedra. Pero Santiago non vemos que sea así. E nos preguntamos por qué. Non hai razóns objetivas. A única razón que eu vexo é que non hai proxecto, non hai investimentos e non hai xestión. É dicir, presumimos de que temos 47 millóns de euros no banco, pero as rúas están sucias, os autobuses se caen a cachos, a cidade está mantida, non se prestan os servicios nas condicións en que se tiñan que presentar. Entonces, que prestar. Entón, nos preguntamos que é o que podemos facer. Por eso, comparezo ao frente dunha candidatura plenamente renovada, é dicir, máis do 80% da candidatura son persoas que nunca estuveron nunha corporación municipal, unha candidatura moi cualificada e prevista para gobernar, donde cada unha das persoas que está ten xa asignado un posto que é o que debe desempeñar no futuro goberno, ou se iso decidan os cidadanos na oposición, e con un proxecto, que o proxecto Santiago 2030, Santiago 2020-2030, que quere volver a poñer a Santiago no centro de Galicia, no centro de España, como referencia, sobre todo, os veciños de Santiago, no centro da política municipal de Santiago. Pois aí queda tamén esa reflexión de Xosé Sánchez Bugallo, e turno agora para Goretti San Martín. Moi ben, pois o certo é que o próximo 26 de maio o conxunto da poboación de Santiago ten a oportunidade de escoller un modelo transformador de concellos, o modelo que representa o modelo BNG. Entendemos que ese é un modelo pois, accesible, inclusivo, integrador. Ese é un modelo que nos levamos experimentando xa en moitos lugares. Eu preséntome xustamente co aval non? De todo ese traballo colectivo feito polo BNG, polo traballo tamén feito polo Concello estes últimos 4 anos e na Deputación da Coruña, onde estiven pois, gobernando tamén estes 4 anos e facendo, levando a cabo pois, un intenso cambio de modelo. Eso é o que queremos tamén levar a Santiago, a Santiago que é pois, a capital do país, un lugar que, desde a nosa perspectiva, ten todas as potencialidades para converterse nun lugar de referencia, nun lugar onde haxa pois, unha actuación moi importante na zona histórica, para que esa zona histórica deixe de ser pois, un escaparate e volva a recuperar a súa identidade. Tamén hai que facer pois, un investimento forte no ensanche, nos barrios, para que se modernicen, para que melloren as condicións de vida, para apostar polo pequeno comercio, e tamén eliminar as discriminacións no rural. En xeral, pois queremos un Santiago máis social, con máis emprego, con turismo sustentável, con sinerxias coa Universidade de Santiago tamén, importantísimas. Un Santiago que merece máis, merece, creemos nós, pois, formar parte deses modelos BNG que fai que haxa concellos pois, que son, desde a nosa perspectiva, sin ninguna dúbida, máis felices e máis habitáveis. Pois rematados estas tres introduccións, imos xa meternos de cheo no que son eses bloques temáticos. Imos tratar de organizar estes bloques de maneira que en cada un deles haxa unha organización de intervención, serían 5 minutos de intervención inicial para cada un, e logo unha segunda ronda de 3 minutos para cada un para que poidan replicar tamén o que consideren oportuno. Luís, introducimos este primeiro bloque de que imos falar neste momento.
Pois, estupendamente. Pois o primeiro bloque chamámoslle cidade. Cidade e concello, municipio, digamos, todo que, toda a superficie do Concello de Santiago, que además é un concello grande. Entón, vamos a tratar as grandes infraestructuras, van a falar do rural, van a falar do casco histórico, algunhas cousas xa se apuntaron nestas intervencións iniciais, agora terán que ampliálas un pouco, vamos a falar desas grandes infraestructuras pendentes, como son a depuradora, como son a estación intermodal, os enlaces KP9, bueno, de todo eso e do que eles consideren dentro deste eido, porque despois os seguintes bloques, así para que máis ou menos poidan ir distribuindo as súas intervencións, o segundo bloque sería un pouco de economía, xa que veo, políticas culturais e tal, e o terceiro bloque sería máis ben de políticas sociais. Entón, bueno, este primeiro bloque, pois eso, sería aí en grandes infraestructuras, casco histórico, ainda que sabemos que todos os bloques, todas as cuestións están entrelazadas, que a veces é difícil discernir unhas de outras, pero bueno, vamos a ver se o conseguimos así dividir en tres partes. A primeira, xa falemos do Concello de Santiago e da zona rural e do que é o municipio de Santiago. Creo que lle toca empezar polo sorteo que fixemos ao señor Bugallo. Bueno, a ver se son capaz de organizarme para explicarme en 5 minutos. Imos a falar en primeiro lugar en materia de urbanismo. Eu diría que os nosos eixos teñen as seguintes de actuación, teñen os seguintes puntos clave. Primeiro, retomar a acción municipal orientada a ofrecer vivenda asequible en réximen de alugar. Nos queremos que a política de vivenda é un elemento que diferencia un concello progresista e comprometido coa población de outro que se dedica a outra cousa. En ese sentido, plantexamos tres tipos de actuacións. Por un lado, edificar as parcelas actualmente de propiedade municipal en Castiñeiriño, en Volta do Castro, en San Lázaro, que están, por certo, criando silvas desde hai 8 anos e que son edificables, son parcelas para facer vivendas en réximen de alugar para xóvenes ou para personas con escasos recursos económicos e empezar a desenvolver solo para manter esa política de vivenda ao longo dos 10-12 próximos anos. En segundo lugar, adotando medidas orientadas a fomentar o alquiler a través dos programas de rehabilitación que se deben estender ao conxunto do municipio, incluso prevendo convenios no que se incrementen as axudas de rehabilitación a cambio de compromisos de alugar, e tamén un tema moi importante do control dos pisos turísticos que actualmente está distorsionando o mercado de alugar. E, desde logo, o terceiro eixo sería ampliar a todo o término municipal as políticas de rehabilitación. Non só a cidade histórica e as zonas ARI, sino a todo o conxunto municipal. En segundo lugar, hai que revisar todo o procedimento de otorgamento de licencias. Nos propoñemos segregálo en tres: a Oficina da Cidade Histórica e da Rehabilitación, que tramite todas as licencias vinculadas ao Plan Especial. En segundo, unha oficina específica vinculada a outro organismo que prevemos para a captación de inversións, vinculado a que as empresas que queren abrir en Santiago non teñan que perder 2 ou 3 anos. O terceiro é articular e organizar e integrar o crecimento producido estes anos na cidade. Barrios como Conxo, como Castiñeiriño, hoxe non están ben articulados internamente, nin ben integrados coa cidade. Por lo tanto, plantexamos unhos planes específicos e especificamente o elemento máis activo é, desde logo, a nova avenida de entrada en Santiago que debe sustituir a antiga carretera Santiago-Ourense. Na cidade histórica, o objetivo é unha cidade viva e habitada. Falei da Concellería da Cidade Histórica, a Oficina da Cidade Histórica e de Rehabilitación, o Consello Municipal da Cidade Histórica, o Plan Director de Infraestructuras da Cidade Histórica, que está elaborado desde 2011, que se debe recuperar e poñer en funcionamento, e toda unha serie de medidas provisionales, en tanto non se leva a efecto ese plan, por exemplo, para que teñan fibra óptica todos os comercios e instalacións. E, por último, a ordenación e regulación de pisos turísticos, que está distorsionando todo na Cidade Histórica. No medio rural, crearemos a Concellería do Medio Rural, proveremos e apoyaremos o Pacto polo Rural, estableceremos un fondo rural específico que se distribuirá entre todas as parroquias en base a unhos criterios, un fixo e unha parte variable acordado no Consello do Medio Rural. Impulsaremos coa Xunta de Galicia, e no marco do novo Servicio de Prestación de Agua e Saneamento, o garantir
o levar auga e saneamento a todos os núcleos do rural no paso de no plazo de 8 anos, a recollida de lixo no novo contrato, estender a recollida selectiva e en mellores condicións ao rural, a aplicación de bonificacións do IBI e, por suposto, o transporte no rural, que é unha asignatura pendiente buscando os medios que sean máis adecuados. En materia de mobilidade e estacionamento, creemos que un dos grandes retos da cidade para esta década, preferencia do uso peonil, apoio e potenciación da bicicleta, por exemplo, recuperando as estacións de aluguer de bicicletas e facilitando o uso da bicicleta e a súa compatibilidade cos vehículos de motor, o transporte público como eixo fundamental. É alucinante que non este feito o plan de mobilidade, é alucinante que estemos sin contrato de transporte, que os autobuses se caigan a pedazos e probablemente o goberno que entre terá que facer un plan de transporte, un plan de mobilidade e convocar un novo concurso de transporte urbano, dando unha solución tanto á zona rural como a integración da área metropolitana. E con relación aos vehículos privados, aposta por os aparcamentos de parking, novos aparcamentos, Cruceiro da Coruña, San Lázaro, Caestiña e Iriño, Arrocha e Vidán, e, por suposto, novos aparcamentos de rotación no campus, en Fontiñas e Belvís. E casi o deixo aquí porque... Sí, moi ben, porque xa estábamos no tempo, non sei se querías... Eu queria fazer unha pregunta concreta, porque houve certa polémica sobre o acceso á nova estación de autobuses, na que vostede participou, na calle Clara Campoamor, como iba a ser, non sei se mantén a súa proposta de 4 carriles... Vamos a ver, é un disparate a proposta que se fai. Unha vía que hoxe ten un volumen de X miles de vehículos cada día, se leva ali a estación de autobuses, con un estudio que di que se pode mover 800 autobuses cada día, e a proposta é suprimir 2 carriles e deixar un 2. É que me parece absolutamente contradictorio. É necesario reformular ese proxecto e das poucas cousas boas que teño que decir a favor da xestión de Compostela Aberta, está unha que non fixo, que é convocar o concurso, porque nos colocaría a todos en unha situación moi difícil se convoque ese concurso e logo temos que paralizarlo e modificar o proxecto, como nos veríamos obligados a facer. Ben, bueno, aclaramos que Luís tamén vai aportar algunha cuestión, se considera oportuno tamén para axilizar un pouco o debate. Agora, mediante o sorteo do que falábamos, o segundo turno, neste caso, é para Agustín Hernández. Ten os seus 5 minutos para expoñer esta cuestión. Pois sí, inda que os barrios, o rural, son importantes, o que está claro é que Santiago non teria acadado o renombre e a representación que ten se non tivera o noso casco histórico. Por tanto, nos das 27 medidas que incluímos no noso contrato capital, 4 afectan directamente ao casco histórico. A primeira medida consiste na implementación dun plan de choque para parar o deterioro do casco histórico. Estamos a falar de mellorar o sistema de accesos, de modernizalo, estamos a falar da seguridade, da convivencia, estamos a falar da xestión dos servizos no casco histórico, estamos a falar tamén da implantación da fibra óptica a través dun catálogo de solucións técnicas que permitirán salvar as problemáticas que xera a aplicación do actual plan especial, estamos a falar, en definitiva, de rachar coa situación de deterioro do casco histórico de tal xeito que cambie ese deterioro que significa que cada vez teña menos habitantes, que cada vez estea máis tercializado o seu comercio e que pechen os comercios de toda a vida do casco histórico. Nestas medidas de choque tamén incluímos o apoio aos comerciantes a través de medidas de fomento dese comercio e de incentivación do comercio por parte do Concello, e, por suposto, bonificacións fiscais pensadas de xeito discriminatorio positivo cara ao comercio do noso casco histórico. A segunda medida das 27 que temos no noso contrato capital pasa polo remate, máis pola redacción e aprobación do plan especial, un documento que nos deixamos en redacción, que non tivo ningún avance ao longo do mandato e que sería a ferramenta que permitiría dotar de seguridade xurídica
as actuacións urbanísticas no casco histórico. É a ferramenta imprescindible para controlar os usos e para poder determinar as diferentes políticas que se poidan desenvolver para revitalizar o casco histórico. Neste aspecto, tamén é imprescindible pois, o incremento da actividade e da acción do consorcio no noso casco histórico, o consorcio que leva 4 anos absolutamente esmorecendo e sin apenas actividade na nosa cidade. A terceira medida das 4 que temos para o casco histórico afecta a todo o que é a convivencia, a seguridade, a política social. Evidentemente, os problemas de convivencia no casco histórico deben ter unha acción clara do goberno municipal para resolver dende a perspectiva dos servicios sociais, pero tamén é imprescindible que actúen as forzas e corpos de seguridade do Estado. É necesario incrementar o número de efectivos da policía local no noso casco histórico e é necesario tamén pedir ao Goberno de España que incremente a categoría da nosa comisaría para contar tamén con máis efectivos da Policía Nacional. E, por suposto, tamén nos apostamos pola introducción de métodos tecnolóxicos de última xeración para controlar o casco histórico, refírome ás cámaras. E, por último, a cuarta medida, que é unha medida moi concreta, que non afecta directamente ao casco histórico, pero sí a súa contorna máis próxima, é o derrubo da Casa da Xuventude. É un compromiso que temos e que, ademais, temos a firme vontade de que sexa realidade nos primeiros 6 meses do vindeiro mandato. En definitiva, a actuación do goberno ten que mudar sobre o casco histórico en relación co que non fixo este goberno de Compostela Aberta durante estes 4 anos. En relación co rural, nos temos un lema, o rural capital. Nos temos realizado un esforzo para identificar necesidades en cada unha das 21 parroquias, pero tamén temos medidas de carácter xeral para o noso rural. A primeira é a bonificación fiscal, que terá unha especial sensibilidade para os veciños do noso rural, por exemplo, a través da bonificación deses tributos para aqueles veciños que non contan con algún servizo. Tamén falamos de completar e actualizar o Plan Director de Abastecimento e Saneamento que redactamos estando no Goberno, para logo despois planificar a súa execución en colaboración coas asociacións de veciños. O tema do transporte, o tema dos servizos tecnolóxicos e especialmente o tema do mantemento e dos servizos municipais, a recollida de lixo e o desbroce das pistas. En definitiva, nós o que queremos é que o rural sexa capaz de eliminar esa fenda entre os barrios e o rural. E por último, en relación coas infraestructuras, creo que o principal, o máis urxente, é pechar un acordo, un pacto polas infraestructuras, como o pacto que nos ofertamos ao principio do mandato anterior, para deixar de utilizar as infraestructuras como unha ferramenta de loita política e poder facer realidade, por exemplo, a intermodal, sin esa cláusula limitativa de que non será realidade antes de que se acaden os 3,5 millóns de viaxeiros. Neste momento temos 2 millóns de viaxeiros, e, por exemplo, tamén para pechar un acordo pola depuradora, puesto que agora mesmo a realidade é que non temos nada e creo que Santiago necesita, para cumprir a normativa, non que o crea, sino que é así, unha depuradora viable e, por suposto, conseguir captar os fondos europeos que pola imprudencia e pola irresponsabilidade do alcalde, creo que agora mesmo, sin ninguna dúbida, temos perdidos. Sí, non, solo tamén así para facer unha repregunta, ou incidir, cando fala destas grandes infraestructuras, pois dependen tamén de outras administracións, fundamentalmente a veces de outras administracións. Neste caso, pois convén ter esa, digamos, boa relación. Non sei se nestos anos usted percibiu que non houve ese interés por manter esa boa relación tanto coa Xunta como co Goberno Central. Bueno, moi rapidamente. Eu rapidamente creo que a relación son cosa de dúas partes. Hai que ter vontade polas dúas partes, hai que deixar a política, hai que deixar a militancia política e practicar o acordo polo ben da túa cidade. Creo que o señor Noriega neste mandato non foi quen de estar á altura da cidade para pois ter esa relación fluida coas diferentes administracións para pois conseguir diferentes cuestións. Resultou sorprendente ao longo do mandato escoitar repetidas veces que voltaba de reunións en Madrid para falar, por exemplo, da rotonda de Conxo, decía que estaba razoablemente satisfeito, pero estamos no ano 2019, pechamos o mandato e a rotonda de Conxo está aínda sin resolver o problema da súa urbanización. Por tanto, fai falta moito tempo, moita dedicación, moito traballo, moita profesionalidade, moita empatía, polo tanto, creo que iso é imprescindible para poder pois tecer esa rede
que permita que Santiago vacade eses logros que no pasado foron posibles. Correte San Martín, os seus 5 minutos. Muy ben, pois, eu quixera comenzar por comentar que os temas, non, expostos neste bloque, os tres, están relacionados todos con temas sobre os que ten que haber un acordo maioritario do conxunto das forzas políticas e un acordo tamén coas entidades sociais, empresariais, sindicais da cidade. Creo que tanto o Pacto polo Rural que propuxo a Ferusa no seu momento, que o que hai que facer é asumilo no seu completo e decir hai que rematar coa discriminación do rural en saneamento, en abastecemento, en transporte, en que teña acceso a internet, por un lado. Por outro lado, ese pacto proposto polo Foro Cívico a respecto da reindustrialización e tamén das grandes infraestructuras, eu creo que temos que asumir todo o mundo, e tamén é necesario pois, asumir a necesidade de revisar canto antes o Plan Especial da Cidade Histórica, porque ese pode facernos avanzar tamén en todo o que se refire a xilizar licenzas e en conseguir que cobre vida, non? Por outro lado, aínda que non nos pareza así, entre o casco histórico, entre a zona vella e o rural, hai bastantes similitudes, porque teñen necesidades similares, non? Necesitan fixar poboación, necesitan ter servizos, necesitan que non sexa distinto pois vivir en Marrozos, en Grixoa, na Peregrina, distinto a vivir en Santiago de Chile ou distinto a vivir na Algalia. Necesitamos que teñan eses servizos, que poidan, digamos, tamén ter identidade e que sexan vivos productivos, igual que o decimos para o rural, tamén o decimos para a zona vella, necesita ter ese pouso de identidade que moitas veces vemos que está perdendo, non? Decimos, en vez de ter pois, tantísimas tendas de souvenirs que nos preocupan, non? De unha maneira tan excesiva, bueno, ao mellor se xa dixésemos, en vez desas tendas de souvenirs de produtos vidos da China, se fose artesanía galega, non? Sería outra cousa, non? Pero polo menos, non? Cando menos, hai que intentar facer tamén que haxa vida ali distinta do turismo, entón por iso nos propoñemos, por exemplo, que haxa pois, un viveiro de comercios deslocalizados na zona histórica, que se poiden, non, pois, comprar o consorcio unha serie de locais na zona vella donde se poiden establecer comercios que non estean ligados ao turismo e que dean oportunidade para que xente de profesións liberais de distintas ramas pois, poidan establecerse ali. Hai moitas similitudes tamén porque os dous necesitan ás veces ou teñen unha parte oculta. O rural é un gran descoñecido, moito do patrimonio descoñecido e aquí tamén podíamos facer, por exemplo, turismo verde e turismo de coñecemento do patrimonio rural. Moitísimas sendas relacionadas con restos arqueolóxicos, con lavadoiros, con fontes, con igrexas, que resulta que non están postas en valor. Tamén nos parece ás veces que a zona vella está posta en valor e resulta que hai partes da zona vella moi descoñecidas, xa non digamos para os turistas que veñen, pero moitas veces para a propia xente que vivimos en Compostela ou a xente galega, porque hai un patrimonio A, podíamos decir, que casi todo mundo coñece, que é a catedral e os arredores, polos que casi todo mundo transita, pero hai un patrimonio B que ás veces mesmo está pechado, non? Nos levamos, non, dentro do noso programa a necesidade de pues, negociar que a igrexa, que ese patrimonio que se abra ao público, patrimonio que algunhas veces recibiu axudas públicas, entón, nese caso, xa non hai ninguna desculpa, pero mesmo sen sendo así, e sendo patrimonio ás veces, pois que está infrautilizado, en escaso uso, hai que conseguir que ese patrimonio, non, tamén estea para todo o mundo. Igual que ás veces, pois patrimonio que pode ser privado, pero podemos facer esforzos para que ese patrimonio privado tamén se poña a disposición cantos patios interiores, cantos xardins hai que paga a pena ver e facer pois, un festival dese tipo para dinamizar. Nos entendemos que hai que recuperar esa dinamización, aproveitar moitas sinerxias coa universidade e facer desde logo que a xente consiga pois, que a zona histórica recupere esa identidade. A respecto das infraestructuras, nos creemos que nestes momentos ten que haber moitísimo máis diálogo institucional, é certo, e moita máis capacidade de recuperar peso político. Nin conseguimos pois, nestes momentos ter por escrito, a respecto da depuradora da que se falaba, ter por escrito o compromiso de que se manteñan os fondos europeos. Porque onde están non eses fondos e que fixo neste caso? Pois Compostela Aberta que durante 3 anos estivo pois, na incerteza total, prácticamente asumindo o proxecto anterior do Partido Popular e ao cabo de 3 anos dicindo que cambiaba de localización e que cambiaba de proxecto, por tanto, casi sin tempo. E chegan e van a reunións de onde veñen sempre pois, moderadamente satisfeitos, mas sen nada por escrito, non? Que vai pasar con iso?
nós entendemos que tamén é fundamental agora, pois conseguido unha vez pois, que o orbital non arranque, necesitamos para completar todo iso que haxa a estación de mercadorías da Sionlla, unha infraestructura da que moitas veces pois non se fala, que queda a un lado. Para nós é absolutamente fundamental esa infraestructura, como é fundamental pois, todo o que ten que ver con saneamento e abastecemento do rural. Necesitamos ter unha visión, eu creo que de conxunto sobre ese modelo de cidade que queremos ter para dentro de 10 anos, e moito deso significa tamén recuperación de peso político e de capacidade negociadora, de que se recoñeza que Santiago é a capital de Galiza, e iso significa tamén uns custos que hai que renovar. Nos propoñemos tamén un novo financiamento, non? Un novo estatuto de capitalidade que recoñeza o diñeiro e os custos que teñen que ingresar Santiago de Compostela para abordar estes grandes retos que en moitos casos significan un plus, non? Alguna reflexión sí, para vos? Xa que lle fixen os demais, pois tamén, a ver, alguén me comentaba, e hasta non sei se foi Silvia hai uns días, que nesta campaña falábase moito do rural. Pero eu recordo que sempre se fala moito rural na campaña, pero despois, cando pasan as eleccións, parece que queda olvidado, ou polo menos non é noticia, ou a mellor non queda olvidado, e eu teño esa sensación, e probablemente moitos veciños de Santiago teñen, e do rural máis ainda, non? A verdade é que tamén ás veces falamos do rural e tendemos a homoxeneizar, porque o rural é distinto, non? Rural norte, rural sur, hai distintas necesidades, e é certo, eu creo que tamén que se fala moito, pero que logo despois, insisto, ese gran descoñecemento para moita xente, hai moita xente de Santiago que descoñece as parroquias do rural, o que hai no rural. Eu creo que temos non só esa débeda, senón esa obriga, porque ademais tamén unha parte do financiamento que recibe o Concello de Santiago, por exemplo, a través do Plan Único dos Concellos da Deputación da Coruña, é un orzamento moi elevado, porque Santiago ten moito rural, son máis de 190 kilómetros de rural, que eu creo que hai que atender e hai que conseguir, sería terrible que ese rural estivese despoboado. Eu creo que nós temos que, dunha vez por todas, non decir, este ten que ser o mandato, de outras moitas cousas, pero entre elas, da poboación do rural. Sin dúbida ninguna, eu alegrome de que sexa así e de que haxa moita xente falando do rural nestes momentos. Non? Espero que sexa así dentro de 6 meses, dentro de 9, dentro dun ano e dentro de 2. Que non nos pase desde logo, iso sí que creo que aquí nos pasa máis co tema famoso da fusión de municipios. Iso sí que só falamos cada 4 anos. Pero quería tamén puntualizar unha cuestión na que fixeron fincapé, sobre todo Agustín Hernández, Goretti San Martín, que esa idea de que ás veces hai que estar por enriba dos partidos e estar coa cidade para pedir ou para intervir ante outras administracións como o Estado ou a Xunta para que se fagan esas grandes infraestructuras, non, das que falamos. Entón, volvo a repreguntar vostedes, e tamén para que conteste Sánchez Bugallo a esta cuestión, é breve, un sí ou non, vostedes estarían por enriba do partido se hai que pactar, chegar a un acordo entre todos para facer esa forza ante outras administracións? Sin ningún xénero de dúbidas. É máis, eu digo moitas veces que eu sou o candidato do Partido Socialista, pero non quero ser o alcalde do Partido Socialista. Se sou alcalde, quero ser o alcalde de todos os compostelanos. Bueno, eu e o resto dos candidatos asinamos o compromiso co Foro Cívico, que pasa precisamente por iso. Eu lembrei, fai uns intres, que nos levamos ao segundo pleno, creo que foi, no mes de setembro de 2015, a proposta de pacto polas infraestructuras, e é evidente que temos que ser xenerosos, eu personalmente serei xeneroso, obviamente, sin ningún apriorismo, para pechar acordos, e eu a verdade que creo que ademais eses acordos deberían de pecharse, sin dúbida, dentro deste mesmo ano, puesto que logo despois comeza pois, o tacticismo de cada mandato. E creo que ao principio é o momento de facer ese acordo, de facer ese esforzo, e logo despois de impulsar de xeito conxunto, único, ilusionado, esas infraestructuras para que sexan realidade, puesto que é certo que Santiago ten moitísimas potencialidades, pero tamén ten moitísimas carencias. En moitas delas, todos os que estamos aquí, creo que incluso que toda a veciñanza está de acordo que esas son as necesidades da nosa cidade. Por tanto, claro que hai que facer ese esforzo e esa demostración de amor por Santiago, claro que sí. Eu, por suposto, que tamén a miña resposta é que sí,
Podería poñer pois, dous exemplos. Nos xa lle dixemos moitas veces a este goberno de Compostela Berta que cando había que ir a Madrid, a Xunta, a negociar determinadas cuestións, que non era bo que fose única exclusivamente o grupo de goberno, que era lóxico que fosen o conxunto dos grupos, e non só a Cámara de Comercio, a Asociación de Empresarios, que se vexa que é unha posición de cidade. Eso que tivemos algún caso, nestes últimos anos, pois, non houbo, non saiu adiante. E logo, por outra parte, eu creo que o Bloque sempre actuou moi responsablemente poñendo por diante os intereses da veciñanza, os intereses da propio grupo. Por exemplo, para decidir se nun momento determinado entendíamos pois, que era mellor que o Concello tivese orzamentos para facer investimentos, outra cousa se logo se fixeron ou non, pero que era mellor para iso, nos puxemos por diante facilitar que houvese esos orzamentos para que se puidesen levar a cabo obras para o ben da cidade. Poñemos por diante o que pensamos que é mellor para a cidade por diante dos intereses, por suposto, do propio, a propia organización política. Creo que iso é o que nos corresponde como representantes do conxunto da poboación. Pois imos pechar o bloque, dicíamos ao principio que había outro turno, outra ronda de réplica, aínda que xa fomos debatendo bastante, pero se teñen uns minutinhos cada un, por se queren volver a recalcar algunha cuestión ou falar de algo que dixeron os seus compañeiros, non sei. Volvemos outra vez na orde, Agustín. Orde de réplica. Non teño inconveniente en que empece Agustín. Tanto sorteo é o que teño. Bueno, eu primeiro que quería facer referencia de temas que non me dou tempo a intervir antes é o papel institucional do Concello e da Cidade. O alcalde ten que defender e representar o conxunto dos cidadanos, non só os que votaron, nin os que constituen a súa parroquia. Todos os cidadanos, a cidade como tal, na súa tradición, na súa historia, ten que se sentir representada polo alcalde. E o alcalde ten que actuar non como un hooligan dun partido político, nin como un aspirante a saltar a outra posición, sino a defender os intereses da cidade. E requiere eso unhas relacións institucionales privilexiadas coa Xunta, coa Iglesia, coa Universidade, coa Conxunta da Sociedade e co Goberno de España. Porque hai cousas que decimos, a veces, ao principio do mandato, como que lle pedimos ao rei que non veña o 25 de xulio, e iso non axuda despois a resolver os problemas do Real Patronato, por poñer un exemplo. Segundo tema importante, o Xacobeo 21, o temos aí, diante de nós, o Ano Santo. Iso deixámolo para o tema. Deixámolo para despois. Hai outro tema importante que a mí me parece que hai que plantexar, un plano estratégico. Ninguna cidade ni ninguna empresa vai ben se non sabe a donde vai. É necesario elaborar un plan estratégico con maior consenso social e político posible, Santiago 2030, e que toda a cidade traballe e centralice os esforzos en conseguir os objetivos dese plano estratégico. Logo hai algunhas cuestións de infraestructuras que non me dou tempo. Tema de dar, efectivamente, 3 anos e 6 meses de vacacións. Agora mesmo a situación na que estamos é que se toma a decisión de que sea en Silvouta, pero non sabemos nin como se vai a pagar, nin que tecnoloxía vai ocupar. Calquer goberno que entre ten que se plantexar como prioridade resolver neste ano esa situación, como se financia e que tecnoloxía se vai aplicar. Segundo tema, resolver o concurso ou a decisión que se queira tomar con relación ao que hai o saneamento. Estamos sin contrato, igual que co transporte, por certo, en tantas outras cosas. Se falou de poñer unha comisión de estudio, hai que poñela. E sin ninguna limitación que estudie, se creamos unha empresa mixta, se se considera conveniente municipalizar, non o vexo, pero hai que estudiálo, ou se se quere seguir con o sistema concesional. Temos que valorar e tomar a decisión que mellor convenha aos cidadanos de Compostela. A intermodal, xa se falou, eu creo que é intolerable. Unha estación de tren donde a xente se molla, donde só hai 31 asientos, donde non hai aparcamento, que é iso? Temos que facer unha estación de intermodal de verdad. É unha estación do AVE de verdad. E, por suposto, comparto tamén o da estación de mercadorías da Xunta, está no noso programa e ten moito que ver co novo eixo transeuropeo de mercadorías que establece a línea Coruña-Santiago-Vigo como parte dese eixo. Bueno, casualmente, temos a Xunta no medio e, ademais, nun polígono industrial e, máis, con 70.000 metros cuadrados reservados. E tamén falaría un pouquinho de, por exemplo, do Xardín Botánico.
É unha pena, está abandonado, temos que recuperalo, temos que poñer un valor e un uso para o conxunto dos compostelanos. Me agotei os tres minutos. Penso. Agotados. Bueno, pues estoulle deixando unha marxe pequena, pero agora derillo os seus compañeros tamén. Pois imos entón o contorno de Agustín Hernández. Pois pues sí, falábamos neste punto formalmente de grandes infraestructuras, pero a verdade é que a miña experiencia nestes anos na oposición pois acredita que a principal preocupación dos veciños e das veciñas é o mantemento, máis que as grandes infraestructuras. E iso é así, é dicir, unha cidade que tivo, creo que, alo menos 20 aproximadamente contratos sin control por parte do Concello, ou caducados, ou xa vencidos sin ningún tipo de decisión, como o transporte urbano, ou agora mesmo o abastecemento e o sanamento, pois eso trae como consecuencia que o servizo non se preste nas debidas condicións. Creo que a cidade amosa unha falta de mantemento importante. Por tanto, é imprescindible pois facer un control e regularizar todos eses servizos. Eso debería ser unha das principais prioridades e será unha das nosas principais prioridades. Tamén nos temos incluído no noso programa, obviamente, a redacción dun plan especial. Dun plan especial, non, dun plan estratégico da cidade. A cidade ten que ter unha meta e ten que ser unha meta colectiva e compartida por toda a cidadanía. Tamén, cando falamos de inversións, de grandes investimentos, creo que tamén temos que falar de cuestións que recaen directamente nas políticas municipais, como por exemplo a política de vivenda. Hai que fomentar e incrementar a actividade do Concello en colaboración coa Xunta e coa Administración Central para todos os temas da rehabilitación, rehabilitación en Ponte Pedriña, rehabilitación no barrio de Vite. O exemplo a seguir é o barrio de Vistalegre cando gobernaba o Partido Popular, non neste mandato que ainda estamos agardando polo remate das obras de infraestructura. É necesario axudar aos veciños nas rehabilitacións, pero tamén é necesario guiar esa execución dos expedientes para que pois as rehabilitacións rematen, non simplemente lanzar axudas. Hai que promocionar, e nós temos previsto nese sentido, o alugueiro, e tamén bonificar aos propietarios para incentivar esa saída ao mercado do alugueiro desas vivendas baleiras que ten Santiago de Compostela. Nós tamén facemos propostas, creo que medidas e realistas ao respecto de investimentos que están agardando moito tempo en Santiago que non son realidade. Por exemplo, ese parking do Campus Sur, nos creemos que podría ser unha realidade xa, quedou proxectado do mandato anterior, agora non temos nada, nos asumimos o compromiso da súa execución. Tamén esa remodelación imprescindible da Rúa do Hórreo, da Praza de Galicia e do eixo da Senra, Campo da Estrela, para que a Praza de Galicia pase a ser a verdadeira praza do Santiago do século XXI, claro que é necesario. Facer actuacións en materia de mobilidade, pero que tamén permiten poñer en valor os valores naturais do noso concello, como esas sendas Compostela que nosotros planificamos e que chegarán a ter un 300 km de longitude, e por suposto, pois ser agresivos no sentido de ter ilusión e plantexar actuacións de longo percorrido. Por que non a conexión ferroviaria da intermodal co aeroporto para facer do aeroporto de Lavacolla o verdadeiro aeroporto central de Galicia? Nos, que no seu día estaba estudada, facemos unha proposta e asumimos un compromiso no noso programa para retomar esa actuación e reclamar ao Ministerio que faga ese esforzo para analizar a posibilidade de incluso utilizar a vella terminal como estación término desa lanzadeira. E por último, na depuradora é evidente que hai que topar unha solución, pero con realismo. Agora non temos nada, temos o inicio dun expediente. Ese expediente rematará na determinación dunha tecnoloxía. Eu a verdade é que discrepo respecto da decisión da ubicación. Para min, e o digo dende a perspectiva técnica, a Silbouta non é a ubicación a caída, pero creo que eso non debe ser unha decisión política, ten que ser unha decisión froito dun expediente e dunha tramitación medioambiental. Así foi cando a depuradora foi ao Souto, foi consecuencia dunha tramitación medioambiental con diferentes alternativas, e agora o que temos que facer é atopar unha ubicación ou determinar se o Souto sigue a ser a única alternativa viable para poder aproveitar os fondos europeos, porque senón, moito me temo que teremos que pagar todos os compostelans esa broma de perder aproximadamente 40 millóns de euros de fondos europeos. Vale. Temos que ir rematando este turno, Goretti.
Muy ben, pois, nos tamén apostamos por algo, non, que non nomeamos até agora, que é polo mercado, pola súa revitalización. Entendemos que conseguir que sexa, pois, eso, o mercado de fresco, non, máis importante do concello, e poñelo ademais como unha, algo que nuclea toda a comarca, é algo importante. Para iso, a xente da praza o que pide fundamentalmente que se busque esa alternativa do aparcamento. Nos comprometemos a buscar se é posible facelo en Belvís, onde, ou polo menos, o plan especial de Belvís así o determina. E falando de aparcamentos, creemos que tamén foi, pois, unha perda dunha oportunidade que xa que se fixo a obra da intermodal, que non é, pois, a obra ou proxecto que nos quereríamos, pero é unha oportunidade que se perdese de poder facer ali tamén ese aparcamento subterráneo que servise tamén para o ensanche. Tamén na zona histórica, non, como algunha outra proposta, desde a nosa perspectiva hai que facer unha ordenanza de comercios emblemáticos que os blinde para conseguir que aqueles comercios que por cuestións de xubilación, de que non hai a quen ao final seguilos, pois que non poidan seguir fechando e que poida seguir habendo, pois iso, unha mercería, como vimos até o momento que peche unha ferretería, que non nos vexamos, pois, calquera día, como levo dicindo ao longo desta campaña, pois o Derbi convertido nun McDonald's. Temos que ser capaces de mudar iso con esa ordenanza de comercios emblemáticos e de recuperar tamén espazos que están caindo, aínda que sexan espazos privados. Temos que ter nestes momentos tamén, aproveitando o Xacobeo, aproveitando o consorcio, aproveitando esa ferramenta, pois, por exemplo, o Sala Iago. Eu creo que a todas as persoas que pasamos pola Rúa do Vilar, un día así e outro tamén, é que se nos cae alma ao chan a ver como se está deteriorando un edificio que foi, nun momento determinado, pois, un alma importante de títeres, de cine, no propio zona bella, non? Entón, hai moito, moito por facer, desde logo, moito traballo por comezar a partir do día 27. Ben, breve, Goretti, se quere apuntar algo máis, quedan uns minutinhos, senón guardámolos para despois, para que vostedes se explaye onde queira. Pois, pechamos, polo tanto, este bloque. Se lles quedou algunha cuestión que consideren moi importante puntualizar, poden aproveitar aínda os seguintes minutos para volver, de alguna maneira, atrás ou relacionalo con este bloque que é de economía, e ao final, como dicimos, todo está interconectado, non? Luís, de que imos falar, polo tanto, neste segundo bloque? Pois sí, Silvia, de economía, iso é o título tamén deste segundo bloque. Moitas cuestións xa se plantearon, e o señor Bugallo lle interrumpín nun momento porque me puñan a falar do Xacobeo, e é que eu quería un pouco, bueno, a par, claro, o sector económico é moi amplio e abarca, pois, claro, o sector industrial, o sector de servicios, o turismo, que é o sector para mí moi importante en Santiago, pero temos unha data que é o 2021 e o Xacobeo. Eu aí, bueno, lles pediría que se estendesen dentro deste bloque un pouquinho máis. Como debe ser este Xacobeo 2021 que se celebra despois de 11 anos do 2010, que, bueno, que é unha oportunidade tamén para Santiago e para todo Galicia, pero, bueno, aquí estamos falando de Santiago. Creo que empezaba nesta ocasión Agustín Hernández. Bueno, ademais hai que dicir que é un reto do Xacobeo 2021, porque nas enquisas que vamos feitas durante esta campaña nas rúas de Santiago, moita xente está preocupada por ese tema do turismo, se hai masificación, se hai turismo de calidade, como hai que organizar as correntes turísticas en Santiago. Así que aí tamén hai un reto. Como decía Luís, por sorteo neste bloque, si comeza Agustín Hernández. Pois sí, a verdade é que é evidente que é o primeiro reto que ten o novo goberno. Lamentablemente, creo que Santiago de Compostela, o actual goberno, estivo ausente dos diferentes accións que se realizaron ao longo dos derradeiros anos para preparar un ano santo que, sin dúbida, ten que marcar un antes e un despois. Nós precisamente falamos do 21, pero tamén do 27, porque están, pois, realmente cerca, non? E, polo tanto, creemos que o primeiro que hai que facer é pechar ese reunión do Real Padroado, non para obter unha foto coa primeira autoridade da nación, sino para concretar os acordos e os compromisos do Goberno de España coa celebración do Xacobeo, as bonificacións fiscais, o posible incremento da dotación do consorcio para impulsar as diferentes actuacións. E a partir disso, o Concello ten que ser, digamos, o protagonista principal do impulso do vindeiro Xacobeo a través de moitas iniciativas. E ten moitísimos retos, puesto que, por exemplo, o Concello ten que colaborar coa Xunta de Galicia na conformación dos novos accesos dos Camiños de Santiago, unha actuación que está nestes momentos en licitación e que teño entendido que ten algún problema precisamente pola falta de orzamento municipal para acompañar a Xunta de Galicia no impulso desas actuacións. E, por suposto, hai que actuar para
pois, preparar a cidade para a recepción deses milleiros de visitantes a través dunha política realista no ámbito do turismo, a través dun plan estratégico do turismo que sexa froito do consenso e da participación do sector, a través do reforzo da empresa municipal Incolsa. A empresa municipal Incolsa pois estivo ao relentí durante todo este mandato. É imprescindible facer partícipe en Incolsa ao sector privado. Por lo tanto, nos, precisamente por iso, incluímos no noso programa electoral o fortalezamento da empresa Incolsa, ¿no? A captación de eventos tamén ao longo dos vindeiros anos, e tamén pensando entre o 21 e o 27, tamén ten que ser unha ferramenta imprescindible para millorar pois a capacidade de atracción do noso concello. A colaboración intelixente coa Igrexia tamén é algo imprescindible, que creo que non foi levada coa suficiente intelixencia durante todo este mandato, non? Por lo tanto, nos obviamente sí que creemos que esa debe ser unha das pezas imprescindibles da xestión municipal de aquí ao vindeiro ano 2021, pero non debe ser a única actuación en materia de economía, puesto que o concello ten que ser a peza imprescindible do crecemento económico do concello, o socio imprescindible do emprendedor. Nese sentido, nos incluímos unha serie de medidas que creemos que permitirán millorar a situación económica de Santiago de Compostela. A primeira é unha rebaixa fiscal para que eses cartos que nestes momentos quedan na facenda municipal poidan estar a disposición dos emprendedores e milloren a competitividade das nosas empresas, ¿no? Tamén nos o que consideramos é que o concello debe axilizar a súa xestión con carácter xeral, en relación coas tramitacións, no ámbito urbanístico, pero no resto dos ámbitos tamén, e que tamén o concello ten que reordenar a súa estrutura en relación co emprendemento para pois facilitar e acompañar aos emprendedores nas xestións que teñan que facer, non necesariamente e únicamente no concello, sino no resto das administracións. O concello ten que ser o socio imprescindible dos emprendedores da nosa cidade. O concello ten que ser o socio amable dos nosos autónomos. O concello ten que arbitrar, e nos temos recollidas liñas, para axudar aos emprendedores que comenzan alguna actividade no noso termo municipal, para aqueles que pretenden medrar o seu negocio e tamén para a digitalización. O concello ten que, bueno, está ben utilizar os obradoiros de emprego, pero ten que ser algo máis que o canalizador dos fondos dos obradoiros de emprego cara ao noso termo municipal, non? En definitiva, o concello ten que ser a peza imprescindible para garantir o crecemento económico da nosa cidade. Moi ben. Algo que apuntar, Luís, ou deixamos que rematen a ronda de intervención, logo facemos reflexión. Sí, no, que además creo que levamos un certo retraso. Así que... Bueno, son cousas que pasan estas cuestións, é o turno de Goretti. Sí. Ben, pois, comezando, non, polo tema do Xacobeo, non, que comentaba Luís, o certo é que nos pensamos que xa imos moi tarde, o que é evidente é que nos temos que pensar que o Xacobeo 2021 tiña que estar a estas alturas xa programado, porque no 2020 é un momento xa de que todo este en marcha, mas entendemos que todo debería ser un ciclo, prácticamente 2020-2025, e xa deixar todo feito, non, para o seguinte. Entendemos, iso sí, que na medida do posible o que hai que facer é coordinar todas as institucións e facer que o Xacobeo non sexan fastos dun día, senón que o que se organice sexa para potenciar xustamente e poñer de relevo pois toda a potencia creadora que temos e, a parte disso, para deixar pouso, non, non que sexan pois actuacións dun día, senón que se busque xustamente pois algo que acabe facendo, por un lado, que a xente que veña aquí poida ver que aquí hai unha cultura galega, unha creación, unha artesanía en todos os ámbitos moi potente e moi forte, e nese sentido nos levamos pois esa creación dun centro de difusión da cultura galega que fose o primeiro lugar, non, que visitasen, igual que esta debería ser pois desde o punto de vista turístico a cidade de Rosalía, e Rosalía tiña que estar moito máis presente, e iso faría tamén que se saíse moitas veces da zona do que a zona vella, non? Porque Rosalía naceu pois na Praza de Vigo, do que daquela era pois concello de Conxo, e pode facer xustamente rutas, non, que atravesen por distintos lugares da cidade. Entón, por un lado, non, eu creo que iso é fundamental, pero tamén é fundamental conseguir que haxa pois determinados reversións que sexan en beneficio da propia cidadanía de Santiago. Eso é o que temos que conseguir, non, de cara ao Xacobeo, ao mesmo tempo que este é o momento fundamental para darle unha volta a toda a política turística.
Eu creo que nós temos que ser capaces de incrementar as pernoctacións da xente que ven a Santiago de Compostela, o que non pode ser que as pernoctacións sexan pues, nun número tan pequeno, que a xente pase máis días aquí e que nos coñeza máis. Creo que hai un diagnóstico feito hai moito tempo, onde imos coincidir todo o mundo. Hai que desestacionalizar a política turística, conseguir que a xente veña en todas as épocas do ano, e hai moitos países para os que o noso clima de inverno é benigno e poden vir aquí a Santiago noutra época do ano. Hai que deslocalizar. Non pode ser que todas as actividades se fagan na zona histórica e, ademais, nuns núcleos moi pequenos da zona histórica. Temos que conseguir que a xente se mova polo conxunto da cidade, dos barrios e do rural, que monten aquí o seu campamento e que desde aquí vayan a visitar a comarca e outros lugares, que desde aquí vayan a Noia, que desde aquí vayan a Pontevedra, que desde aquí vayan ás praias, e non ao revés, moitas veces, que paren nos outros sitios e veñen a Santiago a facer esa visita dun día. Eso necesita pues, unha planificación e, ademais, unha distribución completamente distinta, un cambio de mentalidade. Necesitamos tamén revitalizar todo o que é o turismo especializado, o turismo que pode ser pues, turismo de congresos, turismo de eventos, turismo cultural, turismo verde, turismo patrimonial, todo iso é o que nós temos que poñelo en valor. Non? A parte disso, nós creemos que con alguna das cuestións que se podría facer pois, unha consulta popular. Creemos que é bo que a xente non pense que solamente aquí se veñen a votar cada 4 anos, senón que hai momentos en que se lle pida a súa participación, porque iso tamén crea un debate previo e fai que a xente opine. É necesario ou non unha taxa turística, pode servir ou non. En moitas capitales europeas hai taxa turística e iso non significou que minguase o número de visitantes. Senón, simplemente hai que ver para que. Nos decimos taxa turística, depende para que. Se a taxa turística vai cubrir parte dos gastos que ten pues, a cantidade de número de persoas que nos visitan en cuestións que teñen que ver con lixo, recollida de lixo, de seguranza, de tamén propostas de actividades culturais, pois para iso pode ser. Pero o que hai que facer é crear ese debate, que a xente opina, que estea feita non, a ese debate público, e logo facer unha consulta. É unha consulta que neste caso cabería que buscar é que se a consulta sae aprobada, nos estaremos a favor e faremos pois, esa campaña a favor, que finalmente pois, para a Xunta tamén que asuma como vinculante, se a maior parte da poboación así o considera. Non? En canto á cuestión da economía e dos impostos, nos creemos que aquí se perdeu unha ocasión de ouro en modificar as ordenanzas fiscais para facer exencións e bonificacións a colectivos máis desfavorecidos. Esa era unha ocasión tamén, se fai política social, da que falaremos no terceiro bloque, a través das ordenanzas fiscais. E nos puxemos justamente de relevo no último ano, de decir, levamos 2 anos pelexando para que Compostela Verde estivese disposta a facer modificacións nas ordenanzas fiscais, que fixesen posible que houvesen importantes bonificacións a persoas paradas de longa duración, colectivos desfavorecidos, non quixeron facelo, entendemos non que ese é un problema, como é un problema a nivel económico, que finalmente, porque iso é un problema para a economía, que non se realiza o pagamento a proveedores en tempo e forma. Como sabemos, houve unha superación non, do período medio de pago a proveedores nunhas cantidades que chegaron a ser de 87 días, cando o legal é 30 días como máximo, o que significa iso para pequenos e medianos empresarios, non, que moitas veces estiveron esperando, mas tamén o que significou de que remanentes que houve do propio concello, ao final eses remanentes tiveron que ser utilizados para amortizar débeda. Así que moitas veces o que se fala é dun aforro que non é tal, é un aforro a forza. Porque, bueno, lóxicamente, polo menos polo que defenden ideolóxicamente Compostela Aberta, se tivesen eses cartos, teríanos gastado en cubrir moitas necesidades que ten o Concello de Santiago. Remata Sánchez Bugallo. Bueno, Santiago, e eu particularmente, temos unha longa experiencia na xestión de Anos Santos, efectivamente, desde, no meu caso particular, desde 1993, que non é pequena experiencia. O que nunca vivín é unha situación como esta, que a 18 meses de un Anos Santo non exista nada ni previsto, ni programado, ni haya a máis mínima idea do que se quere facer. Eso sí que non o vivira con anterioridade. Temos que aproveitar a oportunidade e o reto que nos plantexan os Anos Santos e, efectivamente, me parece oportuno facer unha secuencia 2021-2027, entre outras cuestións, porque non hai tempo material para plantexar grandes infraestructuras a 18 meses vista e algo que comprendemos todo. Por tanto, prioridades que hai que afrontar inmediatamente, a creación dunha comisión interdepartamental que programe o Anos Santo, desde o punto de vista da acollida dos visitantes, desde o punto de vista da atención aos visitantes,
desde o punto de vista da limpieza da cidade con tantos visitantes, desde o punto de vista da seguridade, desde o punto de vista da promoción nacional e internacional do Ano Santo e desde o punto de vista de unha programación para generar actividade alrededor deste Ano Santo. E, en suma, creo que o Ano Santo nos debe ofrecer a oportunidade de concitar todos os apoios que necesitamos para levar adiante o proxecto de cidade, como, por certo, fixemos absolutamente sempre. A partir de aí, temos que afrontar, vou a tocar agora, tanto a economía como o sector turístico. Desde o punto de vista turístico, en Santiago temos dous problemas que é necesario afrontar. Hai que distinguir turistas de visitantes ou excursionistas. Temos millóns de persoas que veñen, pero só un 20% son persoas que pernotan en Santiago ou son peregrinos. O 80% son visitantes ou excursionistas. Temos aí un problema que logo garda algunha relación co da taxa turística. Nos entendemos que temos que cambiar o modelo turístico de Santiago, redactar un novo plan estratégico, apostar por un turismo máis cualitativo, gastronómico, de congresos, cultural, utilizando Santiago como centro de excursións, etc. Temos que traballar e mellorar a convivencia entre o turista e a población local. Por exemplo, o problema das vivendas turísticas é unha prioridade e é intolerable que estuéramos 4 anos mirando para outro lado e con unha cama paseando polas plazas da ciudad en lugar de facer o que hai que facer. É necesario incrementar a oferta cultural. Segundo, o cuarto, diseño de novas propostas, por exemplo, a xestión de rutas turísticas. Quinto, establecemento de redes con outros sectores. Santiago ten que ter unha presencia internacional. Temos que colaborar coa Axencia de Turismo de Galicia, con Tour España, con Cluster de Turismo, con Centro de Estudios Turísticos da Universidade. Temos que empoñer en valor, aproveitando que rematan as concesións, xunto con Incolsa, por exemplo, recintos como de Amio, que non teñen ninguna utilidade turística a día de hoxe. E, por último, o rearme da xestión turística municipal. Hai que crear unha Dirección Xeral de Turismo do Concello, hai que recuperar o Consello Asesor de Turismo, é necesario reformular e revitalizar o papel de Incolsa. Non pode seguir como está. A taxa turística non temos un problema de principios, pero non a vemos, porque os excursionistas non lles podemos cobrar, os dos pisos ilegales tampouco, e ao final penalizamos o que está legalmente. Por tanto, hoxe non a vemos. Desde o punto de vista económico, o gran reto do Concello é crear oportunidades para os nosos xóvenes. Antes, o talento de Galicia viña a Santiago. E hoxe o talento de Santiago se ten que ir a buscar a vida polo resto do mundo. Por tanto, plantexamos a creación dunha estrutura de acollida e de apoio e de captación de investimentos en Santiago. Segundo, a habilitación dunha oficina administrativa vinculada ao anterior para tramitar as licencias urbanísticas. Calquera empresa que traigamos, se o temos 2 anos paseando por despachos buscando unha licencia, vaise. Terceiro, modificación de ordenanzas fiscales, prevendo convenios fiscales con aquelas empresas de nova implantación ou con aquelas que afronten unha renovación tecnolóxica. Construcción de naves nos espacios e nas parcelas municipales, naves niño, para que os novos emprendedores poidan empezar a súa actividade profesional. Desenvolvemento de programas de formación, apoio ás iniciativas que están en marcha, a cultura como industria cultural, que temos que apostar por ela. En fin, habría moitas cousas, pero non me resisto a rematar sin decir 2 breves apuntes sobre a situación financiera do Concello. Nos abrimos a la boca e presumimos de que temos 47 millóns de euros no banco e que reducimos a débeda. Pero ocultamos a conta de que temos 47 millóns de euros no banco e debemos de 28 millóns a proveedores os que lle temos que estar pagando polo retraso. E, en segundo lugar, temos 20 millóns de euros de obras presupostadas, aprobadas, e os cartos no banco, aprobadas, por tanto, gracias ao Bloque e ao Partido Socialista, e as obras sin facer. E baixamos débeda, pero simplemente un apunte moi breve. 592.000 euros para axuda a familias, só se gastaron 6.000. 1.500.000 euros para protección do patrimonio histórico-artístico, o 60% sin gastar. 1.156.000 euros para axuda a vivenda, non se gastou nada, nin un solo euro, porque ninguna sola axuda. 5.200.000 euros para arreglar vías públicas, 3.500.000 euros sin gastar. E hasta
779.000, por poñer un exemplo, para reforma tecnolóxica, 624.000 sin gastar, ou 1.900.000 para creación de empleo, 950.000 sin gastar. E iso, queridos compañeros, a donde vai? A amortización anticipada de débeda. Eso sí, o pintamos, presumimos, non gastamos un can e logo presumimos de que amortizamos débeda. Pura ficción contable. Algo máis que puntualizar desta, se queren facer uso desa segunda ronda de réplica? Pois sí, a verdade é que está ben que o señor Bugallo lembre que esas obras que finalmente non se fixeron pola incapacidade do actual goberno foron froito do apoio do BNG e do PSOE para que se aprobara, valga a redundancia, o orzamento. Eso foi o que aconteceu durante todo este mandato. O señor Noriega gobernou porque sacou algo máis de 400 votos máis que o Partido Popular, pero gobernou polo apoio imprescindible ao longo deste mandato do BNG e do Partido Socialista. E tamén é unha mágoa, señor Bugallo, que vostede non lembre o que aconteceu no ano 2010, porque no ano 2009 mudou a Xunta. E cando chegou Alberto Núñez Feijóo a Xunta, o goberno de Galicia non tiña nada preparado ao respecto do Xacobeo. Non sei se vostede era consciente diso e falou tan claramente co señor Touriño, estando Touriño na presidencia, como falaría agora para queixarse de que non hai nada, como é certo, preparado para 2021. No 2010 non había nada preparado para o Xacobeo. Esas son dúas puntualizacións que a min gustaríame deixar claras, pero en todo caso gustaríame facer tamén algunhas reflexións ao respecto do turismo, non? En turismo, antes de pois falar de taxas, antes de falar de limitación de visitantes, o propio plan estratégico do actual goberno fala claramente de que hai que ordenar os fluxos, hai que ordenar os percorridos e hai que ensanchar a cidade para incrementar o seu atractivo. Nos sempre dixemos que Área Santiago, esa potenciación da contorna de Santiago, non necesariamente a máis próxima, sino incluso Barbanza, pode engadir atractivo a nosa cidade. Tamén nos consideramos que unha ferramenta imprescindible en Santiago de Compostela é a posibilidad de atraer grandes eventos, eventos importantes no ámbito cultural, pero tamén no deportivo. Por que non eventos nesa cidade da Raqueta, na que existe consenso ao respecto do seu impulso, ou nese centro deportivo que nos comprometemos para a súa execución en Santa Marta, cunha piscina de 50 metros que permitiría facer eventos en relación coa natación. E, polo tanto, hai moitas actuacións que poderían engadir atractivo e millorar a rendabilidade do sector turístico, como, por exemplo, converter Santiago na cidade dos museos, aproveitando e enorgullecéndonos do que significa e do que é a cidade da cultura. E simplemente para rematar este bloque de economía, gustaríame facer alguna reflexión ao respecto de que tamén é imprescindible que o Concello asuma un protagonismo no impulso do comercio da nosa cidade, do comercio do casco vello para a súa rehabilitación, para o seu impulso, pero tamén no comercio do ensanche, posto que se están replicando os fenómenos que no seu día aconteceron no casco vello no ensanche. E, por tanto, o Concello ten que rachar con esa tendencia e, por certo, tamén comprometerse e colaborar inteligentemente con Área Central para evitar tamén o seu deterioro, non? E, por último, xa, claro que o Concello ten que ter un papel prioritario e un papel determinante para conseguir fixar o noso aos nosos universitarios e para conseguir fixar o noso coñecemento a través desa colaboración Universidade, Concello, Xunta de Galicia e empresarios. Ben, Sí, sí. Eu quero, vamos, Agustín Hernández tamén acaba de comentar agora unha verdade, non? Compostela Aberta gañou as anteriores eleccións, tivo máis votos, por tanto, como forza máis votada, eu creo que tampouco ninguén entendería que o único que se fixese nese momento desde a oposición é obstaculizar todo e non permitir, porque tivo un goberno en minoría. Tamén é certo que escolleron esa fórmula de goberno en minoría e tamén é certo que, conforme foi pasando o tempo, quixeron gobernar como se tivesen maioría absoluta estando en minoría e deixaron de negociar e tal. Mas, eu creo que de unha maneira responsable, xa o dixemos, a nosa forza política, o que dixo é, nos imos facilitar que poida haber orzamentos, o caso é que pasou, non sei, eu penso, o mesmo que lle pasou unha parte da veciñanza. Dixemos, vamos esperar un ano a ver que pasa, o segundo, a darles unha oportunidade para decir cumprides ou non cumprides. De feito, ao final, pois acabamos retirando ese apoio, porque vimos que as cousas que se poñan enriba da mesa non se facían.
Por outro lado, quixera simplemente comentar que a taxa non significa eliminación de visitantes para nada, que hai moitísimos sitios que con taxa turística non baixaron ningún só visitante. Eso non é para nada. Por suposto que os eventos deportivos son fundamentais. Fixémonos pois, o que pasou hai poucas semanas en Pontevedra con triatlón. Non? Foi un acontecemento que cada certo tempo hai que especializarse tamén en determinados tipos de eventos deportivos. Poden ser os da cidade da raqueta, poden ser ligados a deportes relacionados coa diversidade funcional, porque en Santiago xa hai moitas experiencias a ese respecto, pero desde logo que os eventos deportivos son uns deles. Nos entendemos tamén que hai que reforzar moito o que é o turismo de congresos, creemos que ese é un deles, e habería que pues, ampliar ese palacio de congresos e exposicións, facendo esa nave diáfana, non, a beira, que puidese mesmo recuperar, municipalizar, non, esa xestión, eso sería algo, non, fundamental, e tamén nos propoñemos crear o consorcio de turismo, porque creemos que ás veces están distintas administracións facendo actuacións en turismo pola súa parte, a Deputación polo seu lado, a Xunta polo seu lado, o Concello polo seu lado, o normal é que estivesen e que nese consorcio de turismo tamén tivese moitísima máis presenza o sector, que ten moitas veces ideas magníficas, porque parte do que se estivo facendo a respecto de turismo gastronómico, por exemplo, de poñer en valor pois, as uñas de San Lázaro, de poñer en valor a cabra, viña justamente pois, dunha proposta do propio sector, non, que o quere poñer en valor. Así que é lógico que nese consorcio teña moita presenza o sector, que é quen mellor coñece os problemas e que mellor pode dar as solucións. E pecha o bloque do Gallo? Bueno, eu diría que, Agustín, que como cambiamos de posición en función da posición que ocupamos. Como está la Berta, goberna porque ganou as eleccións. E a lista máis votada e, polo tanto, nada que oxetar. Segundo, o Partido Socialista é oposición ou é goberno. Pero non é oposición á ciudad, nin pode ser oposición ao país. Polo tanto, o que non podemos facer é, como nós non ganamos, pero non ten maioría o que goberna, pois entón bloqueamos a ciudad durante 4 anos. Eso é totalmente contradictorio. Xa digo aquí ahora que se gano, pedirei apoio, e se perdo, apoiarei. Para, por exemplo, sacar o Ano Santo de 2021. Porque ten que ser un proxecto de cidade e hai que estar apoiando. E nese sentido, se facilitou a aprobación de orzamentos, o cal, por certo, ahora nos permite criticar a Compostela Aberta. Porque se non os houbéramos aprobado, a culpa sería de todos os aquí presentes. Pero cando hai 20 millóns de euros no banco para facer obras, e todas as obras de Vite sin facer, por poñer un exemplo, e os cartos no banco desde 2017, a responsabilidade é de quen foi incapaz, tendo os cartos, os proxectos, de facer a obra. Por lo tanto, nós non boicoteamos a ciudad, nin facemos oposición á ciudad. Con relación ao goberno da Xunta, pois é o goberno da Xunta e non me correspondía a min gobernar a Xunta de Galicia, nin creo que me corresponda no futuro, nin aspiro a eso. En materia turística, Santiago ten que ter un plan estratégico de turismo, ten que ter un proxecto turístico propio, ten que ter unha promoción turística propia, ten que ter un instrumento que pode ser en Corsa, fala Goretti do consorcio, pode ser o consorcio, pero tamén podemos abrir en Corsa a participación de entes privados e a participación de outras administracións públicas e convertirla no foro, e ademais é a maneira, o mellor, de darlle outra dimensión a Incolsa. En materia de turismo tamén, turismo de congresos vital, turismo gastronómico, por certo, quen deixou ir o foro gastronómico para a Coruña, é un elemento de referencia para Santiago, a gastronomía, os congresos e, por suposto, o deporte ou a cultura. E en relación ao comercio, hai que apostar polo comercio. Sin comercio non hai ciudad. O noso modelo de ciudad desaparece se non somos capaces de consolidar un modelo de comercio dentro da propia cidade. Hoxe, as ventas online están arrasando o comercio. Temos que facer unha aposta estratégica por facilitar e por apoiar o comercio, desde o punto de vista infraestructural, de actividades, pero tamén eles teñen que tomar as decisións que teñen que tomar para desenvolverse en este novo escenario que cambiou. Ben, pois pechamos o bloque, non sei, Luís, de todo o que levamos escoitado das propostas, se queres facer bueno, alguma no, reflexión para rematar. Non, solo é que teño unha pregunta trampa para o final, que, bueno, xa... Para o final, casi para o final, non, desde non, entón, deixamos isto, e, bueno, e ademais vamos a pasar ao bloque número 3, que, digamos, quizás o máis importante, ademais, en temas sociais, as políticas sociais, que son en gran medida a responsabilidade dos concellos, tamén só polo feito da proximidade dos cidadáns co concello,
E, bueno, do que se fala, do que se di sempre, que falar das persoas, e sobre, neste caso das persoas máis necesitadas, máis vulnerables, tamén da mocidade, da infancia ou dos maiores, non? Entón, bueno, interesábanos pues, coñecer, por suposto, e deixar para o final o máis importante, que é falar das políticas sociais. Creo que lle toca empezar a Goretti San Martín. Ben, pois, nós temos un modelo de concello pois, accesível, sen barreiras, un modelo de concello que poida ser para todas as persoas e coas persoas no centro. Se facemos das persoas ao centro, pois, veremos que iso vai pois, rapidamente encaminhado a que poida haber pois, eso, beiras rúas anchas polas que poida pasar unha cadeira de rodas e percorrer non todo Santiago sin problema ningún. Entendemos que non é de recibo que a estas alturas, non en pleno século pois, 21, poidamos ter pois, un modelo de accesibilidade que é pois, de moito tempo atrás e moitísimas, desde logo, peticións non por parte dos colectivos que son pioneiros non en tratamento de persoas con distintas capacidades non de como está Santiago a ese respecto. Por outro lado, entendemos que ás veces confundimos, eu creo que, non sei se de maneira interesada, pois as políticas sociais con aquelas que saen do Departamento de Servizos Sociais. E non é así, esas son unhas. E o certo é que do Departamento de Servizos Sociais tamén quedará un carto sin gastar non? neste período, e iso non é lógico, con tantas necesidades e hai que afrontar cuestións como a pobreza, como tantísimas persoas en risco de exclusión non? En Santiago de Compostela, pero é certo que tamén hai outras moitas cuestións das que se veñen facendo en distintos ámbitos que son políticas sociais. É política social, por exemplo, ter a política nefasta respecto dos comedores escolares que tivo Compostela Aberta, onde fai pois, que moitísima xente pois, teña problemas, non queira levar os nenos e nenas ao comedor ou tal, e non apostar por algo que lle viñan reclamando. E como agora que vimos denunciando, pois aínda non estea pois, licitado e todo preparado para, no mes de setembro, comezar. Ou que non estivese disposto a facer pois, un plan piloto de actividades de conciliación que puidese servir ese plan piloto de actividades extraescolares extendido a moitos centros non para dar esas facilidades. Ou que non quixese facer algo que nos reclamamos insistentemente unha e outra vez, que é facer o pagamento fraccionado de impostos, a carta. De tal maneira que unha persoa pois, que é pois, unha persoa cunha pensión pois, moi baixa, de 500 euros, poida decidir, eu quero pagar os meus impostos, non? O IBI, imposto de circulación, o que teña, e eu quero decidir se o pago pois, fraccionado en 12 meses, ou en 6, ou en 3, e non que o día que, o mes que me toque pois, pagar o recibo do IBI, pois resulta que ese mes non o dou abordado. Iso tamén é política social. Pero, bueno, deixando claro iso, nos entendemos que hai moitas necesidades, porque faltan dotacións que teñen que ver pois, tanto con centros de día, como con prazas infantil, de ensino infantil, realmente hai moitísimas necesidades que hai que abordar, en algúns casos, de maneira directa por parte do Concello, e noutros casos hai que negociar con outras administracións tamén e ser capaces de presionar a outras administracións para que se fagan. Nos entendemos que son necesarias prazas de infantil e de primaria en Santiago, entendemos que o barrio de Santa Marta, que é un barrio en expansión, é un dos lugares non, onde se podería e se debería de situar, non? Entendemos que hai que facer un plan para todo o que ten que ver coa diversidade funcional. Hai moitísimas asociacións que son pioneiras, que son referentes a Santiago de Compostela, facendo un traballo magnífico e non o abordamos. Temos que ser capaces de facer centros de día e comedores públicos colectivos para moitísimas persoas que viven soas en Santiago. Hai moitísimas persoas, casi 4.000 maiores de 65 anos, vivindo soas en Santiago. Pódense aproveitar para facer eses centros de día, pois escolas unitarias que están abandonadas, ou espazos mesmo privados, pero que se pode ver pois, cal é a maneira, non? Para finalmente poder, imaginémonos pois, nas Fontiñas, en área central, hai lugares e espazos e hai poboación maior que podería ter aí pois, un comedor público colectivo, non? Que fose ao final de referencia. Temos tamén, eu creo que, conseguir que os puntos de atención social que ten o Concello estean máis descentralizados. Hai moita xente que ao final non se acaba movendo e se está pois, na súa casa e ten que ir un día ao Concello e ao mellor pensa que ten que esperar e perder a mañá, non pode ir. Temos que conseguir que sexan os puntos de atención social indo aos barrios e indo ao rural directamente, que fagan ali a súa actuación directa, e nos creemos tamén que son políticas sociais moi importantes todo o que se refire á loita contra os dereitos LGBT, creando unha oficina de asesoramento LGBT e loitando contra a LGBTfobia. Creemos que ese é un dos puntos en que Santiago de Compostela debe ser referente, igual que debe ser referente en todas as políticas de igualdade. E por eso decía que as políticas sociais atravesan todo.
Por que política social se conseguimos que haxa boa iluminación e non haxa rapazas que teñan medo por atravesar o campus, non? Algo que hai que negociar, ou que haxa pues, determinadas mulleres que teñen pues, esas rutas distintas para volver á súa casa, van por distinto lugar, se é de día ou se é de noite. Así que hai moitísimos ámbitos onde a política social ten que atravesar as distintas áreas do concello. E creo que niso fallamos durante estes últimos anos. Bugallo, su turno. Ben, coincido en que a política social ten que ser unha acción transversal do goberno e ten que ser un elemento troncal da acción de goberno. Nos levamos por título, precisamente en ese epígrafe, un concello ao servizo das persoas, ten que ser a clave de toda a acción municipal e, en ese sentido, insistimos en algúns aspectos. Santiago como cidade educadora, se propoñen 17 medidas, aposta pola igualdade, hai un plan municipal de igualdade, creo que estamos ahora mismo no cuarto plan, sería necesario facer unha valoración do cumprimento dos objetivos, é necesario ir preparando xa o quinto plan de igualdade, é necesario apostar a todos os niveles por unha política de igualdade efectiva e Santiago ten que ser unha cidade sin exclusións. É dicir, hai que eliminar as barreiras que ainda quedan. Houbo tres programas de eliminación de barreiras, seguramente fará falta facer ainda un cuarto e un quinto, me parece un elemento fundamental. Despois, en ámbitos concretos, creo que é necesario recuperar o Consello Municipal de Bienestar Social, é dicir, como órgano de participación e tamén de sometimento da crítica da acción de goberno e elemento asesor da política municipal nesa materia. Hai que apostar a tope polos convenios de colaboración e apoio con todas as entidades. Hai múltiples entidades sociales que levan adiante un traballo extraordinario e o Concello debe apoiálas na medida das súas posibilidades, facilitándolle locales, facilitándolle espacios, subvencionando, colaborando en programas concretos que se desenvolven, axudas e subvencións. E logo hai toda unha serie de medidas concretas que propoñemos. Un é, desde logo, o reforzo e a descentralización dos servicios de atención municipal. É increíble que exista lista de espera e que solamente se atendan determinadas horas ao día. É necesario atender e dar unha resposta inmediata. Creo que será necesario crear unha unidade específica para o rural, probablemente móvil, que ao mellor un día a semana está nun centro, outro día a semana en outro centro, pero é necesario achegar os servicios rurales ou os servicios sociales ao rural, porque hai moitas persoas con problemas de comunicación. O transporte adaptado, hai que apostar por él. Novas residencias de maiores, temos un problema de demanda moi importante. Gran parte das plazas están ocupadas por persoas de outros puntos de Galicia, que é lógico, pero non quere dizer que a oferta para a cidade de Santiago é insuficiente. Nos creemos que hai que facer polo menos outra na zona de Galeras, a parte de facer a de Fontiñas, de tal maneira, en todos os puntos cardinales. Residencias de día, entendemos que fan falta tres centros de día, ao menos, un en Sanche, outro no entorno da zona monumental, probablemente Galeras, e un terceiro probablemente na zona rural. O Fondo de Emerxencia Social é intolerable que unha familia, unha persona, tenga un problema e se tarda 90 días ou 4 meses en resolver a súa solicitude. Bueno, se é grave, pois a onde vamos, ten que haber un fondo que permita que baixo a responsabilidade da concelleira e da xefa de servicio se poida dar unha solución inmediata en 24 horas a un problema que así o requere. Hai que reforzar a renda social, becas de estudio e comedores escolares, é intolerable, comparto totalmente que este, como está esa situación, o concurso sin resolver, sin contrato, sin saber as becas, é dicir, a xente empeza o curso, os rapaces, e ao mellor hasta febreiro non saben se teñen beca. Oiga, moitos nenos non van ao comedor porque os pais non saben se vai a ter beca ou non. Iso hai que resolverse a inicio do curso, non vou mapa escolar. Temos un problema de desequilibrio, un incremento tremendo da demanda na zona sur, con centros con máis de 500 alumnos e centros medio vacíos na zona norte. Hai que valorar como se resolve iso, reestruturando o mapa escolar ou incluso probablemente construindo un novo centro educativo na zona sur. Novas escolas infantiles, nós en principio establecemos dúas, unha para Santa Marta, e tamén queremos que sería unha para os fillos dos empleados da Xunta, que senón están exercendo unha gran presión sobre as outras escolas infantiles do municipio. Servicio de axuda no fogar e xantar na casa. A parte dos comedores sociales, que non temos nada contra el, moita xente quere comer na súa casa,
e é necesario poñer en marcha ese programa e reforzar de levar a comida á súa casa. Bolsas de comedor familiar, tamén para que poidan ir a un restaurante a uns precios tasados con uns bonos e poder comer, e ese é un elemento coa súa tarxeta que lhes dá un elemento de dignidade. E programas de inserción laboral. Falaba antes de que o 50% do presuposto quedou sin gastar. Oiga, temos moitas persoas en risco de exclusión social, moitas mulleres, moitas problemas, persoas con diversidade funcional. É necesario impulsar programas específicos de formación e de inserción social e de laboral para ese tipo de persoas. E, desde logo, o que non pode volver a pasar é o que pasou este ano pasado, o último que temos datos. Máis do 30% do presuposto para o bienestar social quedou no caixón. Non se gastou, non se utilizou. E en algunhas partidas, o 99%. E pecha este turno de intervencións Agustín Hernández, cal son as propostas do PP? Está claro que a política social ten que ser o centro da acción política de calquera administración responsable. É o que afecta directamente as persoas, especialmente as que o están a pasar peor. Por lo tanto, é importante suliñar que as políticas sociais non só consisten en dar cartos, sino en dar solucións e especialmente en dar resultados. Que as axudas económicas cheguen a quen de verdade as necesite. Que as axudas vayan acompañadas, e isto é moi importante, de itinerarios adaptados ás novas realidades e ás novos perigos. Atender as persoas sin fogar en íntima colaboración con outras administracións e con outras institucións, sobre todo sanitarias, e sobre todo naqueles casos da saúde mental. Máis e mellor atención aos nosos maiores, que son unha porcentaxe grande da nosa poboación, desenvolvendo máis os servizos que se lles presta dende o Concello e creando novos programas que melloren o seu benestar e tamén a súa calidade de vida. Poñer en valor aos nosos maiores. Nos levamos unha proposta que ten un nome que creo que é moi bonito, acompañar a soidade, unha acción solidaria e voluntaria que permitirá que a xente xoven poda implicarse no acompañamento deses milleiros, atrévome a decir, persoas maiores do noso Concello que necesitan simplemente eso, unha compañía. Prestar máis atención tamén á infancia, sobre todo no campo da prevención, detectar situacións de risco para garantir o desenvolvemento sano e pacífico dos nosos nenos, posto que os nosos nenos son o noso futuro. Nos facemos unha serie de propostas concretas, atención preferente ás persoas con discapacidade, eliminación das listas de agarda en benestar social, recuperando o servizo de primeira atención e creando un servizo de consulta telefónica e tamén telemática, deseñar e aplicar un plan de accesibilidade municipal conforme as demandas de ACEN e de COGAMI, revisar tamén, creo que é imprescindible, as prazas de aparcamento para as persoas con discapacidade para garantir a súa plena adaptación á normativa vixente e incrementar o control das tarxetas de estacionamento con persoas, para persoas con mobilidade reducida para evitar a súa utilización indebida, adaptar a renda básica municipal ás verdadeiras necesidades e, por suposto, vincular esa renda a un itinerario de inserción para non perpetuar a subsidiación e acompañar as persoas en risco de exclusión na recuperación da súa autonomía. Eso é moi importante. Impulsar a creación dun procedimento de tramitación express para que as axudas de emerxencia cheguen ás persoas que a precisan no menor tempo posible. Habilitar unha fórmula de prepago para o servizo de bonotaxi para as persoas con discapacidade. Diseñar e executar un programa de educación na rúa e prevención do absentismo escolar, poñer en marcha medidas para facilitar a integración das persoas sin teito na nosa cidade, en colaboración co Departamento de Emprego, poñer en marcha itinerarios formativo, teórico, prácticos de longa duración para favorecer a inserción laboral e cooperar de forma activa na defensa dos dereitos humanos, que creo que tamén é importante que dea ese exemplo o Concello de Santiago en a promoción dun mundo máis xusto e sostible a través de medidas concretas como destinar o 0,4% do orzamento municipal para colaborar a ese fin coa Coordinadora Galega de ONGs. E nós tamén asumimos un compromiso moi claro en relación coa familia, que é, sin dúbida, a base da nosa sociedade. Nós crearemos unha Concellería de Familia para que centralice as políticas de conciliación, infancia e maiores. A familia, sin dúbida, será un dos piares da nosa política social. Ben, imos con Tonco segundo turno. Recorden que se queren poden valorar
o que dixeron os seus compañeiros ou valorar a situación actual co goberno actual. Utilicen os minutos como consideren. Goretti, comezamos de novo por vostedes. Ten que ver neste caso con algunhas cuestións que comentou Sánchez Bugallo e tamén ten que ver co que é o goberno hoxe en día e que leva facendo os últimos anos, non? A respecto de dúas cuestións. Por un lado, dos consellos de participación veciñal. Son necesarios consellos de participación veciñal en moi distintas áreas. Queremos lembrar que justamente foi o BNG quen o impulsou, non, dentro do seu momento do goberno bipartito, eses consellos de participación veciñal que funcionaron moi ben durante un período e que levan, pois, eso, sen funcionar nos últimos 8 anos. Alguns, ademais, demandados de maneira insistente, non tamén o de políticas sociais, pero fundamentalmente o de educación. A comunidade educativa estivo clamando ao CEO durante todo este tempo, pedindo, por favor, que fosen, que podense ser escoitados, pois, nese organismo, e algo que non se fixo. E, por outro lado, a respecto do plan de igualdade, non? O plan de igualdade é certo que hai que avaliálo, é certo que hai que ver, non, até que medidas se cumpriron os objetivos ou non, e non ir facendo un plan sobre outro, sin acabar de avaliar todo o que hai atrás, pero o fundamental é tamén dotalo de orzamentos e poñer prioridades, porque un plan que ao final non ten orzamentos acaba sendo, pois, ao final, un desexo de intencións en que acabamos coincidindo todo o mundo e asinando todo o mundo, mas que logo non se acaba concretando. Entón, falta fundamentalmente iso. E eu simplemente ao final quería facerme eco dunha reclamación que leva moito tempo facendo familias de persoas con discapacidade intelectual da falta de prazas en Santiago de Compostela e de como temos, pois, ese centro CEGADI, que pode ser que teña para que sexa para outras funcións, pero se vai ser ao final para, pois, para discapacidade física, haberá que buscar outros lugares e outras prazas, mas non é de recibo que a estas alturas haxa tantísima xente que non teña un lugar onde deixar a súa familia, o seu dependente en Santiago de Compostela. O Gallo? Bueno, comparto plenamente que o plan de igualdade para ser real ten que ser transversal e ten que ter dotación presupostaria, senón é literatura. O relato, como ahora mismo está de moda decir. Segundo lugar, me gustaría lembrar que en Santiago hai máis de 4.000 personas que viven solas, maiores, e na súa inmensa maioría son mulleres. É necesario facer programas moi específicos de atención a ese colectivo. Na casa, que moitos queren estar atendidos, e tamén nos centros de día. E iso garda moita relación tamén co apoio á dependencia que, curiosamente, recae casi sempre na muller. Por lo tanto, é unha forma de apoiar mayoritariamente a mulleres, pero tamén de liberar mulleres que poden ter un momento de respiro para manter unha actividade personal. Comparto a aposta polo traballo e a convivencia intergeneracional. E, por exemplo, un programa que nos propoñemos, que me parece moi importante, é o programa de atención bucodental. Moitas personas que teñen dificultades económicas, teñen enormes problemas para encontrar emprego ou incluso para sentirse ben consigo mesmas cunha certa autoestima, porque a sanidade pública non atende, por exemplo, adecuadamente os temas de saúde bucodental. É posible asinar un convenio entre o colexio, a facultade e o concello para prestarlle ese servicio a aquelas personas que non teñen recursos económicos. É moi difícil atopar un emprego e é moi difícil que unha persona sin dentes, falando en plata, consiga un posto de traballo. É moi difícil. E é un elemento que, ademais, lle dá unha enorme autoestima. Por lo tanto, nos o levamos explícitamente incluído no noso programa electoral, que, por certo, non se firmou en este mandato porque non quixo o Concello, que é unha cuestión das máis sorprendentes que vexo e que marca a diferencia entre ser sociales de verdade ou de boquilla. De momento, aquí estamos na boquilla ou no relato. Hernández? Pues sí, rematei a miña anterior quenda falando da familia. Nos, nesa mesma liña, instalaremos un programa que denominamos Rexuvenece Santiago, para que Santiago sexa a única cidade de Galicia que conte cunha axuda por nacemento, entre outras medidas de fomento da natalidade e de retorno dos santiagueses de nacemento que residen noutros concellos. Reduciremos o precio da matrícula das escolas infantís para o segundo e o terceiro fillo. Aplicaremos bonificacións no abastecemento de auga das familias numerosas de acordo coas peticións que realizou a Asociación Galega de Familias Numerosas. Ampliaremos as bolsas de comedor a material escolar e a de actividades extraescolares. Incluiremos nas concesións das cafeterías de propiedade municipal a obrigatoriedade de contar con espazos e actividades dirixidas á infancia. Crearemos un servizo de canguraxe que facilite a conciliacións en situacións extraordinarias ou imprevistas. En o contrato municipal de comedores e madrugadores incluiremos un servizo de conciliación para as tardes e, por último, ampliaremos a gratuidade do transporte de autobús municipal ata os 19 anos, como ven facendo a Xunta de Galicia nas súas concesións intermunicipais.
Ben, rematamos aquí, entón. Pois rematados estes tres bloques, feitas as propostas de cada un dos partidos que temos aquí hoxe, recordamos BNG, PSOE e PP, imos deixar que Luís faga algunha preguntinha, non? Tes algunha dúbida ou algo que queiras puntualizar cos candidatos? Primeiro, bueno, facer unha valoración de que foi un debate moi ordenado, moi tranquilo, non como no Congreso onte, e entón isto creo que é positivo, é un bon exemplo para a cidadanía, volver a lamentar que falte un dos protagonistas importantes da cidade. Aquí parece que hai boa armonía, non? E recordar o que decíamos ao principio, que o dereito a estar informado é dos cidadanos. Solo falaba antes dunha pregunta trampa, que non ten nada de trampa, porque xa se estarán preguntando como non la fixeron antes. A ver, en Santiago parece ser, según as enquisas, que todos os tres que están aquí van a conseguir representación, pero ningún vai a ter maioría absoluta para poder gobernar el solo. Entón, a pregunta é sencilla, como van o día 27, que vai a pasar, que tipos de acordos vai a haber para poder gobernar. Xa sei que van a dicir que depende dos resultados, pero aparte de iso, non sei se poden adiantar algo máis, non sei por que podemos empezar por isto. Creo que aí está claro que todo mundo coincidimos en que non vai a haber maiorías absolutas, e creo que iso tamén é bo, está ben que a xente se afaga, que hai que dialogar. Desde logo, o BNG é un partido facilmente predicible, vai facer o que fixo sempre. E o que fixo sempre, por un lado, é non facilitar que haxa gobernos de dereita, e chegar a diálogos, a acordos, coas forzas da esquerda. Eso é o que teremos sobre programas e sobre políticas. Entendemos que o Bloque é unha garantía de que as políticas que se fagan sexan realmente políticas de esquerda, políticas transformadoras e políticas galeguizadoras. Así que nos poremos en riba da mesa o noso programa, e entendemos que vai ser determinante e unha garantía, justamente, aí o Bloque Nacionalista Galego, nalgo que nós xa levamos practicando todo este tempo, e levamos practicando, eu desde a Deputación da Coruña, practicou o BNG porque xa estivo gobernando tamén, co-gobernando en Santiago de Compostela e noutros concellos do país. É fundamental chegar a acordos polo ben do conxunto da poboación. Creo que é un síntoma de normalidade democrática. E o candidato Bugallo? Eu creo que é moi importante... Iba a dizer Partido Socialista, pero prefiro dir Bugallo. Personalizar. Porque a miña aspiración, xa sei que sou candidato socialista, pero xa dicen que a miña aspiración non é ser o alcalde do Partido Socialista, sino o alcalde de Santiago. Mira, eu creo que hai que buscar todos os acordos posibles entre os grupos políticos, canto maior nivel de consenso, mellor, porque iso ademais garantiza estabilidade a medio e longo plazo para os proxectos e programas para a cidade, e o maior consenso social posible. Todo iso ademais reforza moitísimo a hora de conseguir apoios en outras instancias, en outras administracións. Por tanto, todos os acordos que sexan posibles, pactos. Mire, eu creo que son os cidadanos os que teñen que decidir o día 26 de maio. E eu, desde logo, non se me ocorre poñerles límites nin condicións o que deben facer os cidadanos. Eu o que espero é que os cidadanos voten, que eles decidan que goberno queren ter en Santiago, se queren que un goberno máis forte, se queren ter un goberno máis condicionado por outras necesidades de pactos ou acordos, o que queren ter. A mí o que me gustaría e o que quero é ganar as eleccións, co apoio dos cidadanos, e non me plantexo ninguna outra hipótesis. Se non me queda máis remedio, a partir do día 26, e probablemente na noite do 26 ou 27, se for o caso, me quedaría sin dormir, pensando como se xestiona a situación que se produza. Pero o único pacto que quero é con Santiago. E o candidato Agustín Hernández, en este caso está, creo, por diante de ser candidato do Partido Popular. Sí, eu tamén teño a aspiración de ser alcalde da miña cidade, tiven a oportunidade de serlo durante pouco tempo, e, polo tanto, sinto unha débeda coa miña cidade. Obviamente, no ámbito do que vostede preguntaba, das posibles pactos, nos saímos nestas eleccións a gañar e a gobernar a cidade a través dun programa. Creo humildemente que é un programa froito da reflexión, do traballo, do coñecemento da cidade, e, polo tanto, esa é a nosa aspiración. A partir disso, lóxicamente, de ser o caso, que é o que pensamos, de ser a forza máis votada, pois coa mesma lexitimidade que tivo Martiño Noriega para estar estes 4 anos, nos solicitaremos esa mesma posibilidade. A mín gustaríame, pola miña formación técnica, que o señor Bugallo, inda que sei que marcharei sin ter esa resposta, dixera
Si ele é o segundo, e o señor Noriega o terceiro, si pechará o paso ao goberno da forza máis votada, que sería a do Partido Popular, ou si vostede é terceiro e o señor Noriega é segundo, si vostede pactaría co señor Noriega para pechar o paso ao Partido Popular. Pero sei que non vou ter esa resposta. Pero damos a oportunidade. Perdón aos entrevistadores por usurpar o seu posto. Pero deixamos encantado e deixamos que conteste. Espero que poida dormir con todas esas dúbidas que o atormentan de aquí ao día 27. Pero creo que os estudiantes o día 27 van a despexar esa dúbida e esa incógnita perfectamente. Bueno, non temos resposta, entón, como auguraba Agustín Hernández, non? Eu creo que está bastante claro todo. Pois cada un que durma o tranquilo que poida estas noites. O van a resolver os cidadáns, que é quen lles corresponde. Tranquilo sempre, grazas a miña natureza. Me alegra saber. Bueno, non sei se por parte do BNG tamén están preocupados polo que poida pasar, por distintas negociacións, que está Goretti aquí. Sabes o que pasa? Se nos poñemos a falar e a debater, facemos un debate novo. Por exemplo, claro, eu creo que hai moitas maneiras de concebir a política. Unha que é moi egocéntrica e outra que é moi colectiva de diálogo. Eu, como me sitúo nesta, hai xente que, claro, é un pouco de xogo político. Todo mundo sabe que non vai haber maiorías e que vai haber que dialogar. Podemos, mentres tanto, xogar a enganarnos. Pensa o señor Bugallo que vai ter 13 concelleiros? Non. Pensa o señor Agustín Hernández que vai ter 13 concelleiros? Non. Xogan a iso? Vale. Eu xogo a realidade. O realismo é que imos ter que falar despois das eleccións. E os votantes, as persoas votantes de esquerda van querer que se fale. Ten menos confianza nos cidadáns do que, polo que vexo, teño eu polo menos e polo que se ve ten Agustín. Eu, a miña aspiración é gañar e gobernar. Pero simplemente fago unha observación. O señor Noriega gobernou con 400 e algo votos máis que o Partido Popular, grazas ao apoio imprescindible durante 4 anos do BNG dunha parte do PSOE, porque lembro que o PSOE non falamos disso. Ese é o criterio que o PP sempre defendeu, que goberne a forza máis votada. O PSOE tivo 3 concelleiros en lugar de 4, señor Bugallo. Eso é un timo democrático a cidade. Por suposto, e é lamentable. Pero, desgraciado, pois entón das cuestións dunha lei electoral que di que o escaño é propiedad do concelleiro. E, polo tanto, o partido, pois salvo que lle faga un atentado, e iso non me parece que sea recomendable, pois cando se dá esa situación, que lamentablemente se dá, pois ten que sufrir. As condicións dese concelleiro eran coñecidas no Partido Socialista cando foi incorporado á lista. Ninguén se imaginaba iso, e vostede tampouco se imaginaría que o señor Conde Roa acabaría como acabou, senón non iría na súa lista de 25. Eu fui na lista do 25 porque foi un honor pechar a lista da miña cidade. Bueno, recordamos, para que non se este enterando, que houve un concelleiro do PSOE, neste caso Antón Barba, que non estivo en activo, digamos, por se alguén está perdido. Pero Silvia, que todos nos levamos na vida sorpresas. Lémbrate que hasta o Papa tuvo un secretario que lle saleu rana. Se lle fallou o Papa... Eu estaba recordando, por se alguén non sabía a que nos estábamos referindo, que o PSOE estivo sen un concelleiro. Todos levamos sorpresas, moitas agradables, e desgraciadamente alguna que non é. E esa non o foi. Eu creo, Silvia, que nos equivocamos no planteamento do debate. Tiñamos que haber empezado por aquí. Aquí hai que empezar por aquí. Había máis debate. Bueno, de feito, eu queria facer unha última cuestión, inda que creo que xa nos alargamos moitísimo, pero é verdade que aquí están estes tres partidos representados. Recordamos que Compostela Aberta non quixo estar aquí, o partido que actualmente está no goberno, pero hai outros partidos que tamén aspiran a xogar algún papel nestas eleccións, neste caso Ciudadanos, Vox e Compromiso por Galicia. No caso de Ciudadanos e Vox temos exemplos a outros niveis que están a desenvolver un papel importante. Non sei vostedes que creen que poden facer aquí no Concello de Santiago? Como valoran a súa presenza nestas eleccións? Por romper o seo, a verdade é que penso que non aportan nada, absolutamente nada, a nivel local. Os Ciudadanos son os que teñen que decir, se a eles les parece que deben aportar algo. Lóxicamente, se os Ciudadanos, a través do seu respaldo, os incorporan á Corporación Municipal, pois a partir do día 15 de xunio estaremos en un escenario diferente. Mentras tanto, non te podemos nin otorgar unha representación, nin reconocer que os Ciudadanos non lle den. E Goretti, vostede que pensa? Eu creo que hai que agardar, que hai moitas incógnitas, que estamos nun momento moi volúbel, que algunhas forzas
teñen pois eso, todo o seu dereito a facer a súa campaña e a intentar, non, estar con presenza, que moitas veces hai ondas, non, que veñen mesmo de fora para provocar, non, que esas forzas pois teñan unha certa representación, porque eu creo que ao final case había que valorar onde estiveches, aínda que fose fora do concello, pero que estiveches facendo nos últimos 4 anos, non? Eu creo que do que se trata, cada vez que chegas a unha selección, se valora onde estivo cada quen e que traballo estivo facendo nos últimos 4 anos. Eso pódese facer dentro, pódese facer fora, pódese facer no goberno, pódese facer na oposición. Ben, pois pechamos, polo tanto, con ese último minuto para que cada un se despida como considere oportuno e volve ter a palabra a vostede, Goretti. Muy ben, pois eu considero que o Bloque Nacionalista Galego ten unha estrategia de país, ten un modelo de país, ademais de modelo de concellos, é xa un referente en política municipal en moitos lugares, podemos pensar en Pontevedra, en Carballo, en Allariz, en moitos sitios onde fixo pois unhas políticas moi recoñecidas, no urbanístico, no económico, no social, no feminista, no ecologista, e a verdade é que a noso que nos gustaría que Santiago de Compostela se sumase a este modelo BNG. Para iso temos pois un proxecto sólido, coherente, cun equipo moi forte, cun equipo ademais que parte da base, que parte justamente da penetración que ten o BNG nesta cidade, no movimento asociativo, no movimento veciñal, no movimento cultural, no movimento feminista. Eu o que quero é aproveitar pois estes segundos para pedirle nestes momentos o voto ás persoas que poidan estar pois decepcionadas nestes momentos por promesas incumpridas. Creo que ese son un dos sectores importantes que nestes momentos está duvidando sobre o seu voto, a todas aquelas persoas que creen que Santiago debe ser pois unha cidade inclusiva, un concello integrador, a todas aquelas mulleres que queren ser donas do seu futuro tamén, e sobre todo a mocidade. Creo que é importante involucrar a mocidade nos procesos democráticos, que confíe en que hai posibilidades de mudar as cousas tamén desde as institucións, tamén desde fora, pero tamén desde as institucións, para, pois, con todos estes vimbos, con todos estes colectivos, construir pois un novo proxecto de futuro, unha nova Santiago de Compostela, co BNG no goberno desta cidade. Pois un minuto, José Sánchez Bugallo. Eu quero dicir, e lamento que Martiño Noriega non este hoxe aquí, que Santiago perdeu 4 anos e que a gran maioría dos cidadanos somos conscientes deso, de esa situación. Creo que a causa da perdida destes 4 anos é a propia incapacidade do señor Noriega. Ele habitualmente lle bota a culpa a todo o mundo, ás empresas, aos medios de comunicación, a mí mesmo, a oposición, todos temos a culpa do que pasou ou deixou de pasar, menos el, que casualmente é o directo responsable. Pero todos nós somos conscientes de que unha cidade como Santiago non pode perder 4 anos máis, senón entrará en unha situación moi difícil de recuperar ese atraso. Eu quero dirixirme aos xóvenes dicindo que pode haber oportunidades en Santiago, de vivenda e de traballo, que hai moitas cousas que podemos facer xuntos. As persoas maiores, a dicirles que queremos estar ao seu carón, que podemos facer outra política social, abrir centros de día, facer programas de atención domiciliaria, que podemos abrir escolas infantiles, por certo, como as 6 que se abriron na época na que eu tuve a honra de ser alcalde de Santiago. Hai moitas cousas que podemos facer. Podemos afrontar, superar e aproveitar o reto do Ano Santo 2021 e conseguir que sea un gran éxito. Pero os cidadanos teñen que decidir o vindeiro día 26 de maio, teñen que decidir se queren un Santiago forte ou non, se queren un goberno con capacidade real de gobernar ou un goberno máis hipotecado e máis débil. Esa é a súa decisión. Eu o que lles podo decir é que decidan o que decidan, se son alcalde, serei o alcalde de todos, do que me voten e dos que non, sempre ao servicio de Santiago, e se deciden outra cousa, seguirei ao servicio de Santiago. E pecha neste caso Agustín Hernández con ese último minuto. Moitas grazas. No 2014 tiven a honra de ser alcalde de Santiago. Creo que fixen un traballo con honestidade e con rigor, como procuro facer en todos os ámbitos da miña vida. Traballei arreo para mellorar a xestión e a eficacia da administración, pero faltoume tempo para iniciar un proxecto, como a mí me gustaría, con planificación e tamén con sosego. Non tive tempo para resolver mellor os problemas dos santiagueses, para ofrecer solucións e para facer de Santiago, que é a miña cidade, a verdadeira capital de Galicia. Eu tiven só un ano para traballar pola miña cidade. Outros que concorren a estas eleccións tiveron alo menos 4 anos. Polo tanto, sinto que teño unha débeda coa miña cidade. Acompáñame un gran equipo, un equipo preparado. Ofrecemos propostas concretas, realistas e viables para todas as zonas e para todas as persoas.
Témolo casi que todo, pero precisamos o máis importante, o apoio dos veciñas e das veciñas de Santiago nos co seu voto o día 26 de maio. Por iso pido o voto para a candidatura do Partido Popular, pido o voto para Agustín Hernández para que Santiago sexa unha verdadeira capital. Moi ben, pois agora sí, feitas estas despedidas, ímonos despedir xa dos nosos espectadores, agradecerles os tres, Agustín Hernández, Xosé Sánchez Bugallo, Goretti San Martín, que aceptaran a nosa invitación, estiveran aquí, máis que nada, como apuntaba Luís, informando os cidadáns do que das súas propostas, do que vostedes propoñen de cara a estas eleccións. Graciñas os tres por estar aquí. Graciñas tamén, Luís, por acompañarme neste debate. Foi un placer volver a casa, estar contigo e estar cos tres con tertulios de hoxe. Pois agardemos a ver que pasa o vindeiro domingo, que seguro que será unha xornada ben interesante. Veremos que tal durme cada un esa noite e xa falaremos a posteriori desa xornada. Graciñas por atendernos.